Moi bons días Vamos a comenzar o pleno ordinario deste mes. Despois, antes de rematar o pleno, miraremos o pleno seguinte, porque parece ser que hai cambio de data, entón, para que estemos todos de acordo xa este ano. Entón, que non vos esqueza, Maripaz. Antes de que termine o pleno, pois mirades a ver a disponibilidade de todos, porque hai un portavoz que non pode asistir ao pleno ordinario do que ven, a ver se o podemos cambiar. Ben, imos co punto 1, aprobación si procede da acta número 15 de 2025 da sesión ordinaria celebrada o 23 de decembro do ano pasado, do ano 25. Hai algunha reclamación? Votamos entón. Quen falta, César? Falta Carmen. Falta Carmen Canda, non está. A que te refires? Vale. Pero son 21, salme 19. Non, son 19, porque Álvaro... Falta Anxo e Carmen. Pero Anxo non ven a reunión. Pero onde se debate o chema del? Bueno, vale. Entón son 19, así somos, hai 19 personas no pleno, 19 metros emitidos a favor, os 19, queda aprobado por unanimidade dos 19. Imos co punto 2, expediente número 411 de 2026, os decretos da alcaldía. Ten a palabra o señor secretario para dar conta. Sí, buenos días a todos. O señor alcalde presidente da conta da relación de decretos que dictou dende a data da última convocatoria, no mes de diciembre. Entonces, son dous resoluciones, unha que va desde 2019 hasta o 1082, do mes de decembro do ano 2025, e de decreto 1 de 2026 hasta o 63. Teñen copia e quedan enterados. Ben, ese non hai que votalo. Imos co punto 3, renuncia don Ángel Álvarez ao seu cargo de concelleiro do Grupo Municipal Socialista. Queres ti dicir algo, Alba? Te dá a palabra, Alba Forno. Nada, simplemente, Anxo, por motivos laborais, parece que non deu chegado a este pleno, e eu reitero no que dixen xa en varias ocasións na prensa, incluso na radio, e nada, darlle todos os nosos agradecementos por este tempo que dedicou a traballar por e para os veciños de Lalín, e nada, creo que se pode ir moi orgulloso, porque ao final todo o mundo tivo boas palabras hacia el. Ao final era unha persona que aquí no pleno era moi correcto, buscaba sempre o consenso entre todos, baixaba un pouco, calmaba un pouco os ánimos cando estaban así un pouco levantados. Entón, nada, os meus agradecementos a Anxo, e dentro do noso grupo seguiremos traballando, aínda que non este aquí sentado no salón de plenos, e seguiremos contando con el. Pois, moi ben. Dice o secretario, por estas incongruencias do destino, destas incongruencias que teñen ás veces a normativa, neste caso estatal, que hai que votar esta operación. Hai que aceptar a renuncia. Non ten pés nin cabeza. A ver, vamos a ver, se unha persoa renuncia, que hai que votar. O sea, se nós votamos que non se vaya, ten que quedar. Hai que aceptar a renuncia. E se non lle acepta a César? Perdón, En moito sentido non ten. Remitiré así coa tentación de convención. Pero, a ver, aceptar que significa? Aceptar obligatoriamente hai que aceptar la renuncia, porque la renuncia é un acto voluntario de libre disposición e hai que aceptarla. Pero, Se non aceptamos? Pero dá igual aceptala que non. A ver, non ves que non ten lógica a cousa? A cadeira de concelleiro, personas a cada concelleiro podrá renunciar voluntariamente. Quedamos en votación de conta.
É un dereito constitucional. Eu poño a aceptación sin votación de puntos. E se non, pois, se votamos en contra, ten que vir aquí o pleno. Sí, sí, non, entendo que sí, non? Porque... O sea, eu poño que aceptamos de puntos. Aí ten que haber un lapso na interpretación, porque non ten moita lógica, pero bueno. Queda aceptada a... Ben, moi ben, desexarlle o mellor a Anxo e queda aceptada a súa renuncia e non facemos o ridículo de votar. Vamos co punto 4, recoñecemento extrajudicial de crédito número 20. Votamos, polo que me dixeron. Votamos entón. Bueno, Mariluz era a que me controlaba que os tempos, así que tedo cuidado que ao vir Mariluz tedes que andar todos máis á fila. Ben, votos emitidos, sádenme 17, faltan 2. Son os... Claro, están de tertulia. Faltan os que están de tertulia. Votos emitidos 19, a favor 11 do Goberno, abstencións 4 de Compromiso, en contra 2 do BNG e 2 de PSOE. Imos co punto 5, aprobación definitiva do estudio de detalle para a solicitude de agrupamento de parcelas en Parque Empresarial en 2000, parcelas, números tal, son 3 parcelas. Polo que me dice a concelleira coordinadora de que estamos que votamos directamente. Entón, votamos o punto 5. Perdón. Chamo Alberto. Espera. A ver. Alberto, non vai aquí o trebello este. Hai que ter a votación primeiro, entendí. No, pero esta era, estábamos votando. A ver. Dalle a votación. Non ves, agora para onde ter a votación. Agora votamos aí. Votamos de novo. Aí está. Votamos. Sí. Sí, sí. Votos emitidos 19, a favor 15 do Grupo Popular e de Compromiso, abstencións 4, 2 do PSOE e as 2 do BNG, e non hai votos en contra. Queda aprobado. Imos co punto 6. Resolución da alegación presentada contra o acordo de aprobación inicial da Ordenanza Municipal Reguladora do procedimento de concesión de axudas de inclusión social do Concello de Lalín e a aprobación definitiva da mesma. Ten a palabra o concelleiro delegado do Servicio, Avelino Souto. Bos días a todos. Como saben, pois, no mes de outubro modificáronse varias ordenanzas, entre elas esta da concesión das axudas de emerxencia, que é unha ordenanza municipal, na que se modificaron bastantes puntos e foi unha ordenanza que sufriu bastantes cambios naquel momento, e unha vez exposta ao público como marca a norma, se presenta unha alegación que basicamente alegando contra esa visita domiciliaria que se lle recolle que é obrigatoria para a concesión destas axudas. Como ven aquí o expediente, o meu informe, así tamén como un informe da asesora xurídica de Servicios Sociais e dunha traballadora social de Servicios Sociales, desestímase esta alegación considerando, dentro tamén da nosa organización, que é perceptivo esta visita e que se debe facer para esta concesión, ademais con esa idea de que os traballadores sociais estén o máis posible na rúa, o máis posible en contacto coa xente e o máis posible coñecendo as necesidades das familias que son usuarias de servicios sociais.
Como digo, desestímase esta alegación e nada máis. Moitas gracias. Intervencións? Intervencións. Ten a palabra Ariana. A min, fora do debate da alegación, que logo despois tamén o direi, hai varias cousas que me parecen importantes. Unha que eu creo que tanto as políticas sociais que se están aplicando aquí na localidade como as propias políticas sociais autonómicas non son suficientes, e eu remítome aos datos. Estiven buscando no informe da propia Consellería de Política Social, e no 2020 había un número de demandantes da axuda de inclusión social en la LIN de 70, no 2024 son 136, o sea, duplicouse. Se os comparamos con localidades do noso mesmo estilo, tamaño poboacional, na Estrada son 21, a comparación cos nosos 136, que me parece grave. E logo eu entendo que tamén é grave que en la LIN haxa 79 persoas solicitantes da Risga, e mentres na Estrada hai 15, por exemplo, e outros 15 en Silleda. Eu dou por feito que existe unha maior vulnerabilidade, e por iso chegamos a esta situación. Entón, este incremento en 5 anos que nos dá, polo que percibimos que estamos incluso en cifras peores que as do 2020, pareceme grave. E pareceme que os estratos máis empobrecidos continuarán a empobrecerse máis, porque, ao final, o que creamos con este tipo de axudas sen máis políticas sociais previas que as eviten estas circunstancias, pois son, cronicidade na pobreza, que eu creo que é do que deberamos intentar sair. Entón, pareceme tamén importante nomear, vou intentar ser o máis rápida posible, un dos estratos máis empobrecidos que temos en la LIN, que son as mulleres maiores do rural. O sea, temos 377 persoas percibindo pensións non contributivas. Calquera de nós, imagínome que pode dar exemplos que teña na súa contorna. Eu mesmo, unha persoa da miña familia, percibindo unha pensión non contributiva cando toda a vida traballou e por motivos anteriores, cousas que pasaban antes, pois as mulleres non estaban demasiado protegidas, aínda non están suficiente agora, e, pois iso, pareceme grave, esa fenda rural-urbano, na que creo que hai que intervir, e digo con sinceridade, Abelino, porque a verdade é que esa fenda é do 3,28%. Entón, todo isto, eu creo que é resultado, entre outras cousas, de priorizar outros investimentos sobre as políticas sociais. Entón, vendo os propios datos, a pregunta é que vai facer vostede ao respecto para revertir estes datos, para revertir estas cifras, sobre todo cando a proposta do BNG en moitos dos eidos nos que se podería solventar este asunto ou melloralo, sempre recibe un non. Residencias, centros de día, vivenda pública, irrisoria en número, prazas públicas de escola infantil que non chegan. Quero máis tempo. Hoxe máis tempo. Políticas de desenvolvemento escasas, e logo, no tocante ás propias alegacións, nós no debate precisamente desta ordenanza dicíamos que a visita previa está ben, o importante é ter medios persoais, medios humanos, para facela. Dígame vostede como se vai facer, cando xa as propias visitas de dependencia levan un atraso terrible. Vostede di que non ca cabeza, eu podolle dar un exemplo concreto de miña avoa que pasou esperando a unha visita da traballadora social moitísimo tempo. E logo, creo que isto atrasa, desprotexe, carece de responsabilidade social, que precisamente é o que vostedes pedían nesta ordenanza. Nada máis e moitas grazas. Gracias. Por parte do PSOE, Ariana, Alba, ten a palabra, Alba Forno. Bueno, eu vou a ser moi breve. A ver, aquí o colexio nesa alegación que falaba Abelino, que pide eliminar a obrigatoriedade automática da visita domiciliaria e que esa visita se realice só cando os profesionais de traballo social e os técnicos o consideren necesario. Non argumentan que non sempre é necesario e que esta visita pode ser intrusiva e que debería quedar a criterio dos profesionais. Hai cousas neste expediente que son un pouco contraditorias. Vexo, por exemplo, un informe de Secretaría no que se indica que a imposición desta visita obrigatoria pode limitar a capacidade do técnico.
e pode ser interpretada como unha instrucción ríxida. Nese mesmo informe de Secretaría propónse unha redacción alternativa á que temos nesta ordenanza, que é, basicamente que ven a decir que non sexa obligatoria a visita domiciliaria e que quede a criterio do profesional. Eu entendo que ten sentido esa alegación, ainda que despois se desestime. Basicamente, eu creo que esta non é a mellor opción técnica nin social, ao confundir en moitos casos control administrativo con intervención, e é paradóxico que digan moitas veces que confían nos traballadores sociais, que confían no seu criterio, cando despois o seu traballo e o que eles pensan e o seu criterio non queda desacreditado por unha obrigatoriedade que ven na ordenanza. A min o que máis me preocupa en todo isto é que a obrigatoriedade de visitar todos e cada un dos casos, como está redactado ahora mesmo na ordenanza, o que máis me preocupa é que aumente o tempo para a concesión destas axudas, porque ao final, se levamos retraso nesas visitas, máis levaremos se o 100% das axudas van a ter que ser, ou todas as vivendas van a ter que ser visitadas. Ese é o que máis nos preocupa. Non creemos que sexa nada positivo a obrigatoriedade de visitala e creemos que os técnicos e os profesionais de traballo social deberían ser, ou deberían ter o suficientemente criterio e a suficiente liberdade como para decidir se teñen que ir ou non. E remato. Gracias, Alba. Turno para compromiso. Teresa, ten a palabra. Bos días a todos e a todas. Aquí o que se reflite para min claramente é que a vontade política de que o técnico vaya ás casas, porque os informes tanto da técnica xurídica do Departamento de Servicios Sociais como do señor secretario veñen a indicar eso, porque tanto poderían xustificar unha cousa como a contraria. De feito, se len os dous, verán que o argumentario dalle para xustificar esa visita e tamén daría para xustificar que non é necesaria esa visita. Entón, aquí maniféstase esa voluntade política e poñen eso os informes tamén o evidencian. É un departamento dos servicios sociais desta casa de grandes profesionais con rigor e criterio suficiente para determinar se é necesaria ou non a visita, co cual tampouco sería necesaria poñela obligatoria, porque eles de seguro que poderían o facer. A facelo obligatorio que implica, e é o que a mí me preocupa, porque xa é un departamento desgraciadamente moi sobrecargado, porque é un departamento do que demandamos e todos necesitamos, que atenden unhas necesidades básicas e fundamentais. Eles están moi sensibilizados con isto e isto vai a ralentizar o proceso e vai a sobrecargar. Entón, a miña intervención é para pedir que se reforce este departamento para que poidan seguir cumplindo obxectivos e poidan seguir atendendo todas as necesidades. Nada máis, grazas. Gracias, Teresa. Turno para Abelino Souto. Ben, en primeiro lugar, señora Fernández, que non quero entrar en polémica con eso, pero imagínome que da persoa que se refería que estaría esperando unha valoración de dependencia ou tería o expediente noutro sitio, porque aseguro que as visitas de dependencia para que lle faga facer a valoración a día de hoxe, a semana pasada, estaban en 4 días as persoas que estaban solicitando cita por parte dos nosos traballadores. Outra cousa ben distinta é que ao mellor non a viñeron a facerlle unha valoración os traballadores da administración que lle ten que vir facer a valoración para determinar se é un grado 1, 2 ou 3. Pero por parte do Concello aseguro que están as citas en menos dunha semana para as persoas en dependencia neste momento. Vale? Neste momento atopámonos en menos dunha semana concedendo as citas para as persoas que chegan aquí para solicitar que se lle inicie ese expediente ou calquera outra revisión cando teñan dada de alta xa o servicio. Despois, quixeron un pouco levar o debate entre que nós dudamos da profesionalidade dos traballadores sociais. Para nada. Para nada aquí ninguén duda da profesionalidade dos traballadores sociais. Tamén poñían en cuestión o tema do tempo. Eu quero recordar que con esta modificación da ordenanza, tamén se canda ela, que hoxe non é o debate, pero que se vai axilizar os tempos, se reduciu moito administrativamente. Se reduciron requisitos, se reduciron tempos para comprobar, por exemplo, ingresos de máis que estaban en 12 meses e baixámolos a 6. É dicir, administrativamente reduciuse moito a tramitación desta ordenanza precisamente para que sexa máis áxil. E, por suposto, que hai unha parte que é dentro da organización e da autodecisión do Goberno.
é que para iso estamos, para gobernar e para tomar decisións dentro das nosas potestades. E esta é unha potestade dentro das ordenanzas que temos nós para decidir como creemos que as ordenanzas van a funcionar mellor, como creemos que lle vamos a dar mellor servicio á cidadanía e como creemos que vamos a estar máis contacto ca xente. E dentro de esas premisas, pois nós decidimos que hai que realizar esta visita previa. Que, como poden ver, e vou aproveitar o argumento da señora Teresa Varela, como a todo neste mundo, que agora todo pode ser blanco, todo pode ser negro, todo é objeto de crítica e de diferentes opinións, por vostede mesma di que se poden sacar os argumentos moi a favor para realizar as visitas ou para poñelas obrigatorias ou non. Pode vostede comprobar que hai traballadores sociais que asinaron isto e algún que non asinou, pero que tamén está de acordo en que se realicen esas visitas e que non teñen problema ningún en que se recolla isto, deixando claro, igual que se recolle que teñan dereito os fillos dos retornados a estas axudas de forma directa, ou igual que se incluíron de forma expresa pois as vítimas de violencia de xénero. Como digo, entra dentro da nosa autoorganización e autodecisión e creemos que isto pois é o correcto e se non funcionara, pois sempre se pode modificar novamente. Moitas gracias. Queredes segundo turno? Queredes segundo turno? Ben, pois vamos a proceder a votar a mesma. Obviamente, nós o que queremos é que funcione o mellor posible o Concello, non teña ninguna dúda. E o que queremos é dar un servicio de calidade. Canto máis calquer goberno que se precie, se dá un servicio de máis calidade aos veciños, vanllo a agradecer e se non vanllo a recriminar. Polo tanto, nós o que queremos é que funcione o departamento o mellor posible e que as persoas estén atendidas o mellor posible. E que creemos que neso estamos facendo un esforzo importante, porque asegurolle que as cousas que fixemos nos COSAF non me chamaron 1, 2, 3 nin 4 alcaldes, para preguntarme como fixéramos. Estoulle falando de todos os colores políticos, dos tres, ademais, alcaldes dun sentido, independientes, do Bloque, do PSOE, falei con todos eles. Por certo, sin partidismo, faltaría máis. E aos alcaldes digo a verdade, eu cando un alcalde me pregunta se unha cousa que teño aquí funciona ben ou mal, xurvos pola miña conciencia e honor que lle digo o que penso. Outra cousa é que ao mellor públicamente non o podo decir, pero a él sí que yo digo. Por que? Porque entendo que ten un problema, que quere solucionar un problema por os veciños como queremos todos. Ben, vamos a votalo entón, tal e como propuxemos. Votos emitidos 19, a favor 11 do Goberno, abstencións 8 da oposición, toda, e en contra pois non hai. Vamos co punto 7. Modificación da ordenanza municipal do Servizo de Axuda no Fogar do Concello de Lalín. Ten a palabra no momento o concelleiro delegado. Ben, volvemos con un expediente de servicios sociais. Neste caso, pois, modificar a ordenanza actual. Perdona. Dale. Neste caso é modificar a ordenanza actual do SAF, que basicamente, pois, aproveitando que hai que actualizala cos novos precios do contrato que entrou en vigor, que xa está a funcionar pois, desde o día 1 de xaneiro, pois tamén aproveitamos para facerlle unhas pequenas modificacións e algunha que eu creo que é importante. Primeiro, dentro da miña obsesión por poder reducir a burocracia ao máximo posible, pois suprímense algúns apartados respecto a valoracións económicas e demais que xa nos viñan marcadas pola Xunta e que non tiña ningún obxecto que se fixeran desde o Concello, xa que era a Xunta o que xa nos marca o que ten que pagar cada usuario e que non é unha decisión que poidamos tomar nós. Entón, pois, eliminamos esa parte. Tamén especificamos de forma moi clara como é a xestión das limpiezas xerais dos fogares, para que non haxa dúda e tamén para que as traballadoras pois teñan maior protección e este claro tanto para traballadoras como usuarios o que se pode realizar e o que non se pode realizar. Novamente, pois, deixámoslo tamén perfectamente claro. E outra cuestión das máis importantes é que nos abre de libre concorrencia, que
é un pouco máis áxil cando hai unha necesidade de emerxencia. Hasta agora había un máximo de 5 horas semanais e o que vamos a facer é un incremento de 10 horas semanais. Consideramos que é importante facer este incremento para poder, en casos necesarios ou en casos de emerxencia, poder dar esa axuda dunha forma máis amplia e que sea tamén máis útil para, neste caso, a persoa dependente ou o usuario que a traballadoras sociais decidan que hai que prestarlle este servicio. E eses, basicamente, son as modificacións que se fan con esta ordenanza. Moitas gracias. Turnos para intervir? Non hai. Votamos entón. Votos emitidos 19, a favor 11 do Goberno, en contra non hai, e abstencións 8 da oposición. O punto 8 é a resolución de alegacións presentadas á aprobación inicial do Orzamento Xeral do Concello de Lalín para 2026 e a aprobación definitiva do mesmo. Polo que me indican, votamos directamente. Votamos, aquí hai que votar, sí. A ver, espera. Votos emitidos 17, 18, falta un. Falta 3. Votos emitidos 18, a favor 14 do Grupo de Goberno e de Compromiso, en contra 4 dos do PSOE e 2 do Bloque, e abstencións 0. Vale. Moción do Partido Popular en defensa da continuidade da inscrición do Concello de Lalín ao Instituto de Medicina Legal Imelga de Santiago de Compostela. Ben, habíanme comentado a Tenente Alcalde que había desfalado de debatir conxunto a moción do PSOE e máis a do PP e logo votalas por separado. É así? Ben, entón pasamos a defensa da moción por parte do Partido Popular. Noelia Seijas ten a palabra. Bos días. Todos somos conscientes de que esta moción non responde a ningún interese partidista, senón a unha cuestión estreitamente funcional, pensando no interese xeral dos veciños. Lalín forma parte da área sanitaria de Santiago tras un longo e complexo proceso gracias ao alcalde da man de Ana Pastor e que foi apoiado institucionalmente, pero sobre todo socialmente. Por iso non é razonable que agora se pretenda vincularnos ao Instituto de Medicina Legal de Pontevedra, xerando incoherencias administrativas e dificultando a coordinación entre os servizos, á hora de investigación de falecementos ou valoración de lesións entre outras tarefas. O Imelga traballa en estreita colaboración co sistema sanitario, por iso, como acabo de dicir, non ten sentido que dependamos sanitariamente de Santiago e dende o punto de vista forense de Pontevedra, creando así unha fenda organizativa que perxudica ao servizo. Compre dicir que o Concello non recibiu unha comunicación oficial como tal, pero é responsabilidade do Goberno local anticiparse e deixar clara a súa posición. Con esta moción pretendemos evitar decisións unilaterais que poidan afectarnos negativamente dende unha postura proactiva e responsable en busca do mellor. Defendemos o que é lóxico, o interese xeral, a eficiencia dos servizos públicos e a coherencia territorial. Polo tanto, solicitamos o apoio unánime do Pleno nesta petición para garantir que Lalín siga dependendo do Imelga de Santiago, como corresponde á súa realidade sanitaria e territorial. Gracias. Gracias, Noelia. Turno para Alba Forno por súa proposta. Bueno, esta é unha moción que nos deberíamos haber presentado e debatido no pleno de decembro, polas cuestións que aconteceron no pleno de novembro, aplazouse a moción de novembro e quedou esta para máis adiante. É unha moción que, ademais, que se presentou por parte do Partido Socialista en todos os concellos que se viron afectados, en Silleda, na Estrada, etc.
e vimos ahora con ela porque entendemos que é necesario. Vou ser moi breve porque quero pensar que todos estamos de acordo con esta moción, tanto nós coa do Partido Popular como vostedes coa nosa. E eu creo que temos que estar de acordo porque o certo é que este cambio non melloraría para nada a vida dos veciños e veciñas nin o acceso ao servizo do Imelga. Dicía a Noelia que ademais é un servizo, e estou totalmente de acordo, que está moi ligado á área sanitaria. A nosa área sanitaria é a de Santiago, a de Compostela, e non ten sentido que se separen esas dúas cousas e que teñamos que ir a Pontevedra. E non ten sentido porque cando agora tardamos 20-25 minutos en chegar a Santiago, pasaríamos a ter que ir a Pontevedra, que é 1 hora e pico e non temos autopista. Hai que dicir tamén que a Xunta recoñece a saturación deste servizo, pero non se fala en ningún momento de incremento de persoal, co cal, se nos pasaran para Pontevedra, veríamos como o Imelga de Pontevedra tería que asumir moita máis área e moitos máis servizos, por dicirlo así, co mesmo persoal que ten agora, co cal estaría máis saturado aínda por riba. E é moi importante tamén dicir a que se vai ao Imelga. Non, ao Imelga non se vai a facer un mero trámite administrativo, ao Imelga vaise, ali aténdense mortes, aténdense agresións e situacións límite, co cal non é prato de bo gusto seguramente para ninguén achegarse a este servizo e canto máis tempo lle leve chegar ao Imelga a unha persoa que precisa ir ali, o sufrimento vai ser moito máis importante e moito máis grande, non? E, ademais, eu creo que isto sería, cambiar Imelga de Santiago a Pontevedra, que sería un xeito máis de castigar ao rural e favorecer as cidades e as grandes urbes. Polo tanto, e non lle vou a dar máis voltas, porque o que dixen antes entendo que todos estamos de acordo, e Crespo dicía fai uns días que non tiña sentido ningún facer esta modificación, nós estamos de acordo con iso. O que creemos é que debe seguir como está, debemos seguir en Santiago, porque, ademais, como dicíamos, está moi ligado á área sanitaria e ali onde a temos e ali onde debe seguir estando. E remato. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. E a palabra a Paco Vilariño. Bo día. Eu, primeiro, quería empezar dándolle un doble parabéns tanto ao goberno local, porque non me creo que a súa moción non sexa e non teña temática exclusiva do Estado, é algo sorprendente en todo este mandato. E depois tamén que non sei se lle fago un favor ou non, pero tamén a concelleira pola exposición que fixo, porque realmente creo que os puxo como é o problema, non? E é curioso, claro, isto ligo que alguén do PP diga isto, porque, claro, lees a moción do Partido Popular e parece que a culpa é do cha-cha-cha, non? Cando, obviamente, se se trae aquí esta moción nesta situación, pois é porque o Partido Popular na Xunta decide, obviamente, castigar o noso Concello e a nosa comarca con esta decisión política, non? E iso é máis que evidente, senón non estaríamos aquí a debater, non? E cambiar de área sanitaria, ten un perxuicio, pero non só de tempo, que máis que evidente, o cuadro aí da moción do PSOE xa o describe perfectamente, pero de distancias e de seguridade viaria, que eu creo que é moi importante, porque calquera dos que estamos aquí sabemos a diferencia que existe. Seguramente a diferencia máis grande de ir a Pontevedra ou a Compostela xa non é ir en kilómetros ou en distancia, senón en seguridade viaria. Por lo tanto, que non ten ningún sentido. E responde, temos claro, non? O que esta política privatizadora do Partido Popular, unha política, desde logo, que no tema do Imelga cada día se acentúa máis, dándolle moitos servizos que ten e funcións a empresas privadas, e isto responde a un ataque máis do que é ese criterio do que teñen que ser os servizos públicos, do que ten que ser, desde logo, suprimir servizos o que é o interior do país, o que é o rural, e centralizalos cada vez máis nas urbes, e, sobre todo, eu entendo que este goberno local non se imos apoiar a moción, faltaría máis, pero supoño, porque isto máis é algo moi repetido por vostedes nas mocións que lle interesa, supoño que aparte desta moción, por eso lle pido explicacións de como está a situación, pois o seu partido e o conselleiro Diego Calvo en concreto, que é o responsable, supoño que terían algunha conversa con el ou algunha xestión para que isto non sexa definitivo, non? Por lo tanto, creo que tamén é importante que aclaren isto. Gracias, Paco. Turno para Compromiso. Iria ten a palabra.
Ben, bos días a todos. Dende Compromiso por la LIN queremos deixar clara xa a nosa posición, que desde o inicio imos apoiar as dúas mocións que hoxe se debaten, porque ambas propostas parten dun feito preocupante, que é a posibilidade de que la LIN deixe de depender do IMELCA de Santiago para pasar ao de Pontevedra. Fronte a isto, tanto unha como outra moción achegan argumentos claros e fundamentados, como son a perda de proximidade, o aumento de tempos de desplazamento, maiores custos e unha peor accesibilidade a un servicio público esencial. Podemos falar, ademais, dun ámbito especialmente sensible, como dicía Alba, que é o de medicina legal, que afecta a situacións delicadas, como son as autopsias, asistencia forense, violencia de xénero, agresións ou valoracións de incapacidade. En estes casos, a rapidez, a coordinación e a proximidade non son un luxo, senón unha necesidade. Nós entendemos que a coherencia territorial debe ser un criterio básico. La LIN forma parte da área sanitaria de Santiago e mantén unha relación directa cos seus servicios. E está a unha distancia sensiblemente menor. Non ten sentido romper esa lógica desde o punto de vista técnico nin desde o punto de vista funcional. Compartimos tamén a preocupación que se manifesta na moción do PSOE sobre a falta de reforzo de persoal e medios. Cambiar a adscripción sin garantir máis recursos non resolve problemas, simplemente os despraza e, ao final, quen paga as consecuencias é a cidadanía. Pero queremos tamén facer unha reflexión política, que isto non debería ser un debate entre partidos, senón unha posición conxunta do Concello, e aquí non se trata de quen ten a razón, senón de defender con firmeza o que é mellor para o noso municipio. Por iso apoiamos manter unha adscripción de la LIN ao IMELGA de Santiago, opoñémonos a calquer modificación que supoña un retroceso na accesibilidade aos servicios e exiximos á Xunta de Galicia o diálogo, a transparencia e decisións baseadas en criterios técnicos e non administrativos. Decir tamén que dende de Compromiso queremos decir que non aceptamos cambios que empeoren os servicios públicos e defenderemos sempre a proximidade e a coherencia territorial e o interese xeral da nosa veciñanza. Nada máis. Gracias, Iria. Turno para Noelia Seijas. Sí, eu nada, simplemente quero aclarar que, aínda que traemos tanto o PSOE como o Grupo Popular unha moción parecida, hai que dicir que teñen un obxectivo común. Tamén é certo que o noso goberno, que o liderou o alcalde do asunto desde o primeiro momento, que se pronunciou o 7 de diciembre, despois, vos destes unha nota o 9 de diciembre, e nós trouxamos a moción, metímola o 13 de diciembre, e vos, pois, máis tarde. E por iso veñen as dúas. E que? Nada máis, gracias. Moi ben. Noelia. Alba, perdón. Bueno, eu creo que isto non vai de competir a ver quen a meteu antes ou quen non a meteu antes, porque é que me parece un absurdo. O sea, co ben que iba as intervencións, pois, bueno, eu xo dixen cando... Quen rexistrou a moción antes ou quen non a rexistrou antes. Eu creo que xa dixen ao comezo da outra intervención que esta era unha moción que tiña que vir no pleno de decembro. No pleno de novembro acordamos todos os partidos, por unanimidade, retirar todas as mocións polo caso que estaba acontecendo a señora Clotilde, que estábamos en búsqueda dela, e entonces esta moción pasou de ser rexistrada e debatida en decembro a ser rexistrada e debatida cara ao pleno de xaneiro, porque en decembro levamos a de novembro, vale? No momento que vostedes rexistraron esta moción, esta mesma moción que nos presentamos no Concello de Lalín, un pouco modificada, xa se había presentado e debatido no Concello da Estrada, por exemplo, polo Partido Socialista. É unha moción que levamos, como xa dixen, en todos os concellos afectados, que se debateu en cada concello nos tempos que marcan os plenos ordinarios de cada un deles, e o noso alongouse por isto. Non teño ningún problema en que sexa a primeira ou a segunda en registrarse. O obxectivo común é que isto non se leve a cabo, que non se cambie a adscripción de Santiago de Compostela para Pontevedra. Se niso estamos de acordo, eu creo que está fora de lugar que a presentou antes ou despois. En todo caso, alégrame que todos vayamos da man nesta cuestión e que non se nos discrimine máis ao rural, porque xa temos problemas abondo como para buscar unha maiores, que ademais que non sei en que sentido tería, en todo caso, para a Xunta de Galicia, que é quen tomou esta decisión ou quen a está valorando, cambiar de Pontevedra a Santiago, cando están dicindo que Santiago está saturado, Pontevedra tamén está saturado, pero en ningún momento se fala de incremento de persoal. E remato. Pois ben, eu non vou discutir sobre quen a meteu antes ou a meteu despois. Eu só digo que supoño que non é
supoño que non é discutible o interés que ten esta alcaldía pola área sanitaria de Santiago desde o minuto 1, porque, aínda que non me recoñezan, nin propios nin extraños, no seu momento quen pilotou o cambio da área sanitaria, con bastantes pegas, por certo, foi un servidor. Nos dependíamos de Pontevedra e fomos para Santiago, a iniciativa miña, e teño que agradecerllo a Ana Pastor, que era a delegada de Sanidade naquel momento en Pontevedra, e que, cando yo propuxen, pois parecíalle razonable, pero sabía que iba a haber problemas, como así os houbo no seu momento. Pero conseguimos eso. Por lo tanto, a ver, aquí que se apunta ao carro, quen se queira apuntar. Pero, desde o minuto 1, quen vai estar en contra de calquer cousa que teña que ver ca área sanitaria, directa ou indirectamente de Santiago, é un servidor. Por lo tanto, se só se quere sumar, a min pareceme ben alba, pero eu teño bagaxe, teño millo no hórreo suficiente para poder demostrar que o que fixen por esa materia. E dicirlles que, ao marxen do que se diga ou se deixe de dicir na prensa, eu cando tuve coñecemento de que se estaba estudando a posibilidade de que o Imelga pasara a depender outra vez de Pontevedra, manifestei á Xunta de Galicia o meu desacordo. Por lo tanto, non é ninguna novedade, nin para propio, nin para estranos. Por lo tanto, o que nos dou moito traballo facer non se pode escagallar. Por lo tanto, benvidos a que vos anotedes a unha iniciativa que podo dicir que para estas dúas comarcas que na sacou para diante, porque primeiro foi Odeza e despois foi Tabeirós, porque Tabeirós Montes tamén estaba na área sanitaria de Pontevedra. Entón, obviamente, pois despois pasaron para de Santiago, pero quen foi o pistoletazo de salida foi Odeza, e quen o pilotou, con todos os respetos, foi un servidor. Por lo tanto, non vamos a permitir, baixo ningún concepto, que non se recoñeza que nós, se algo queremos é pertenecer á área sanitaria de Santiago a todos os efectos, aínda que este máis conxestionada cá de Pontevedra, que debe estar, pero é a nosa área sanitaria, e, por lo tanto, pois, que lle busquen outro tipo de solucións. Pero nós non estamos de acordo en que o Imelga ou todo o que ahora mesmo depende de Santiago volva a depender de Pontevedra, porque saben cal é a miña filosofía, que eu non discuto, pero como bagaxe, teño un bagaxe xa sobradamente coñecido do que penso do que é Galicia e como debe funcionar. E eu non creo nas distribucións, eu creo nas distribucións de áreas, non de provincias. Non de provincias, nós aquí xogamos un papel decisivo porque Lalín é unha comarca que somos un pouco donde nos dá a gana. Somos eclesiásticamente de Lugo, somos administrativamente da provincia de Pontevedra e facemos vida con Santiago e tamén algo con Ourense. Por lo tanto, vivimos a cabalo das 4 provincias e así queremos seguir vivindo. E, lóxicamente, eso significa que os servizos vámonos coller onde máis preto os teñamos, que neste caso é Santiago de Compostela, como todos sabedes. Así que benvidos a esta, digamos, idea, e supoñemos que no futuro, pois, apoyaredes algunhas nese sentido que eu teño. Eu xa sei que non se pode falar de que Galicia é unha provincia única, pero eu que penso. Eu que penso que Galicia é unha provincia única, non 4, pero cada un ten o seu sentimento e a súa idea. Vamos a votar o punto, primeiro votamos a moción, o punto 9, que é a moción do Partido Popular, e logo pasamos a votar ao punto 11. Entón, votamos o punto 9. Veña, votamos 2 veces que nos dá máis o... danos menos traballo que andar facendo... Non me sale o voto de... votos emitidos 19, a favor do 19 apróbase por unanimidade. Imos co punto 11. Volvemos a votar.
Fáltame un. Teresa, faltame o teu. Votos emitidos 19, a favor 19, apróbase por unanimidade. Volvemos ao punto 10. Moción de compromiso solicitando a comparecencia do señor alcalde ou concelleiro que se designe para dar conta sobre a chamada Amendoa Central e a reorganización do Parque en Europa diante do proxecto de acceso á segunda planta que se vai executar. Isto ten a palabra Rafa Cuiña. Podía, formalmente unha petición de comparecencia como pon no texto presentado para este pleno, como outras veces que o temos feito, se neste pleno se dan as explicacións que se están pedindo, non os someteremos a votación porque teria que ir ao seguinte pleno. Entón, entendo que esta situación, esta circunstancia vaise producir e, polo tanto, posteriormente retiraremos a petición de comparecencia unha vez que coñezamos as explicacións do Grupo do Goberno dunha cuestión que temos pactada, a xenda urbana, na que queremos firmemente, queremos que o esquelete de Lalín para as próximas décadas e, polo tanto, consideramos que é un traballo no que estamos orgullosos de formar parte, porque gustanos formar parte da decisión o que vai ser o futuro de Lalín, respetando que outras persoas ou outras formacións podan ter, evidentemente, unha idea diferente. Traemos esta moción tamén porque consideramos que intenta ser unha crítica, en este caso constructiva, porque consideramos que hai unha falta de coñecemento por parte da veciñanza, así non lo trasladan, de como se vai producir esta situación. Unha situación que vai cambiar Lalín para, podemos decir, para os restos, e, polo tanto, unha gran parte da veciñanza a día de hoxe, eu creo que non teñen claro o concepto de Amendoa Central, primeiro, despois, cales son os plazos previstos, que rúas se consideran que van a ser peonís nos próximos anos, que rúas está previsto que sexan plataformas únicas. É moi importante o tema dos tempos para este proxecto. O Goberno, dentro das súas posibilidades, cando considera que se vai a poder producir esta situación que está en esta Amendoa Central que é tan importante. E despois a cuestión do parking, que tamén falaba estes días os compañeros e compañeiras do Partido Socialista. Consideramos que a súa situación a día de hoxe é bastante caótica, que é de mal funcionamento, que moita xente, comezando por xente de Lalín, pero tamén xente de fora, tende xa a non querer entrar porque consideran que hai excesivas plazas reservadas, que non hai movimento. Eu vou decirlo sinceramente, cando se comprou este parking, o que se pretendiera poñelo a disposición da veciñanza, da xente que veña de fora, para que haxa mobilidade, para beneficiar os diferentes sectores que sempre falamos de hostelería e comercio, pero a propia veciñanza con este parking. Eu creo que a medida da gratuidade total é un erro. Creo que debería volverse a un pago pola utilización do parking simbólica, unha cantidade simbólica que pode botar para atrás a moitos que teñen tendencia a utilizar este parking como seu propio garaxe, que xa lles digo eu, en primeira persoa, que non foi o espírito polo que se comprou e se recuperou para a veciñanza de Lalín este parque. Tamén é moi importante que outro proxecto que cando se puxo por encima da mesa nós compartimos ao 200% é o acceso á planta do medio do parque. Gustaríanos que se informase a veciñanza de cal son os plazos, porque levamos tempo escoitando. Eu preguntei tamén en privado, que é inminente, pero creo que na rúa non hai coñecemento destes plazos. E se finalmente todas as plazas de aluguer van a estar na planta chamada do medio e van a estar a disposición do resto de persoas a planta superior e a planta inferior. E que valoren, gustaríame que o Grupo de Goberno, señor alcalde e señores concelleros, que valoren vostedes se a gratuidade do parque está sendo unha medida efectiva a día de hoxe. Efectiva é porque, evidentemente, a xente o deixa ali e é de balde, pero se isto está repercutindo no beneficio dos diferentes sectores que era esta a intención. E insisto, eu que solicito en nome do meu grupo é que se volva a cobrar o parking unha cantidade simbólica. Eu creo que estou absolutamente convencido con a cantidade simbólica de 0,50 euros ou €1 que vai botar para atrás a xente para que finalmente este parking pode ter unha funcionalidade. Estamos falando de dúas cuestións, eu creo que evidentes e prioritarias no futuro de Lalín nos próximos anos, nos próximos lustros, o esqueleto do que vai ser o casco urbano, creo que é un tema
absolutamente fundamental, por eso nos sentamos a falalo e a pactalo, e agora chega o momento de dar datas, de dar plazos, e sobre todo que a veciñanza coñeza cal é o obxectivo desta cuestión pactada chamada a Axenda Urbana, que, entre outras cousas, tamén nos permitiu poder acceder con maior facilidade a fondos europeos, cuestión da que nós sempre estaremos para facer as nosas achegas, porque consideramos que é o maná dos próximos anos ante as dificultades financieras que teñen os concellos, as administracións, e que tanto se está falando de reducir o déficit das autonomías, pero ainda non se falou do pacto local que é absolutamente necesario para financiar os concellos nos próximos anos, empezando por temas tan sensibles como o propio SAF. Moitas Gracias. gracias. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Paco, ten a palabra. Bueno, a ver. Cando aquí se admite que hai un pacto para sacar, como houve entre o PP e Compromiso, para sacar isto adiante no pleno. Non, por suposto, pero deixame rematar, Rafa, non hai ningún ataque. E unha das partes está pedindo aquí información, pois ese acordo, como mínimo, non vai moi ben que se diga, non? É evidente que co que se expuxo anteriormente algo que está acontecendo no noso Concello, que é que a xente de Lalín é que non teña información, é que é imposible que a teña, porque desde logo non hai absolutamente nada máis que publicidade e propaganda como son vostedes, non? Hai un incumprimento sistemático de todos os anuncios e datas que por parte deste goberno se foron anunciando ao longo do tempo. Se falamos, do que é, que basta que ir á hemeroteca, metes ali, o que é a amenda, e vemos como xa vostedes empezaron a facer promesas incumplidas. Por exemplo, o 7 de maio de 2023, en plena campaña electoral, prometendo, por exemplo, que Estamento da Central iba a levar un parque infantil ali na zona das Sauces, que xa vostedes descartaron posteriormente, como anunciaron desde xaneiro de 2024, tanto acceso ao parking como están anunciando en xa máis de 2 anos, e que foron incapaces de que a día de hoxe sexa unha realidade. O último anuncio que fixeron do parque é moi curioso, non? É o 3 de outubro do pasado ano, onde aseguraban que nunha semana xa estaría funcionando. É certo, depende como midas o tempo. Para vostedes semanas poden ser desde logo moitísimos meses e non quita que sigan sendo semanas. Pero levan gobernando todo este mandato sin facer absolutamente nada, o que di, desde logo, a súa nefasta xestión no día a día, non? E, sobre todo, unha cuestión que é mentirlle descaradamente a xente. E nós, desde o BNG, fixemos aquí esa proposta. E creemos que é moi importante, non? Que é pactar o modelo urbano. Vostedes son un goberno que carecen de modelo urbano. Totalmente. O seu modelo urbano é o de pelotazo para os seus amigos, grandes obras, pero en termos de modelo urbano, pois ninguén neste Concello, moito menos no goberno que temos, sabe cal é o modelo urbano que defende. E claro, e a nós nos preocupa, pero enormemente, porque o que estamos vendo é que se van gastar, porque incluso é que na moción aparece que se aclaren as rúas. E que, as rúas xa se anunciaron vostedes en reiteradas ocasións, non? Sin que, obviamente, sexa a día de hoxe nin se empezara con elas, non? Eso vale de excusa para vostedes. Calquer cuestión que pedimos neste Concello en termos de modelo, vostedes sempre teñen a mesma resposta, e o concelleiro en concreto, non responsable da área, que, hai que esperar a que se aplique todo isto e depois veremos. Pero vemos que, efectivamente, é unha excusa para non facer nada, porque a nós facemos unha reflexión. Vostedes, que non creen en absoluto, non? En que o espacio é para os peóns e non para a xente, e en privatizar os espazos públicos, para que queren gastar un auténtico pastizal en facer plataformas como anuncian para que despois pasen por ali os vehículos. De verdade que non lle parece un auténtico sinsentido. Porque, obviamente, as actuacións nas rúas terán que ir ligadas ao modelo de vila que queremos.
E para nós eso é básico, é dicir, bueno, pois nos próximos anos nos queremos chegar a este punto. Bueno, pois para iso fagan as condicións. Pero, desde logo, que gastar por gastar para que, como vimos, non teña ningún tipo de cambio e, sobre todo, mire, nós tamén somos algo críticos e temos a mesma responsabilidade que calquera, non? No anterior, cando gobernamos nós, de igual non ser máis ambiciosos co que foi o tema de modelo urbano. E vostedes que tanto criticaban as medidas que tomamos ao respecto, que daquelas igual parecían bastante revolucionarias en perspectiva, non? Agora non, pero naquele momento que vostedes, Dios, o que nos teñen dito, como teñen movido os seus peós para, vamos, pouco máis que era a ruína do pueblo, e resulta que gobernan e fan absolutamente o mesmo, non? É que a veces ter unha perspectiva, ainda que sexa de pouco tempo, é moi significativa de como uns fan oposición e outros, non? Eu creo que aí sí que hai un cambio importante. E depois, mire, xa para rematar... Hostia, se pasou o tempo, perdón. E depois, no tema do parking, e remato porque non teño máis... Dame un minuto, de verdade. Te levas 5 minutos, levas máis que o comparecente. Remato. O tema do parking, de verdade, o tema do parking é unha vergonza. Unha auténtica vergonza. Vostedes estropearon algo que nós fixemos, e perdoade, de chapón. Xa non recuperando para o que é a cidadanía de Lalín, que obviamente sí. Pero poñelo en valor e en funcionamento. Vostedes convertiron algo que funcionaba en algo totalmente inútil para a cidadanía. A gas, e mira que nos lo advertimos, o seu modelo vaise convertir nun cemiterio de vehículos. E así está acontecendo. Eu supoño que os usuarios e as usuarias que pagan mensualmente por ter ali o seu vehículo terán unha sensación de dicir, eu son parvo ou parva, porque estou pagando por algo que outra xente ten aquí exactamente igual que a min e non paga €1. E iso é o erro máis grande, ter un parking que nós o convertimos precisamente para dinamizar o comercio e ter onde estacionar nalgo totalmente que é un cemiterio. A ver, Paco, parece a moción túa non é a túa No, moción. pero isto, home, demo tempo, eu agradezo, deixeme xestionalo, eu agradezo, ademais xa non falo máis no pleno, non se preocupe. Entón, a cuestión é, home, algo que custou eso e con ese valor, vostedes foron capaces de convertilo en algo completamente inútil, onde dá noxo ver o mantemento e as condicións lamentables no que está ese parque, onde que non é que lle veña de sorpresa, é que desde o BNG levamos anos dicíndollo, denunciando, que isto iba a convertirse no que non queríamos. E, polo tanto, bueno, pois sigan vostedes na súa liña. E depois, para rematar, eu o tema este da comparecencia, gustaríame, bueno, faltaría máis cada un presento que quere, eu aí non entro, pero se é unha comparecencia a uso, que o regulamento, pois que pudera ir ao seguinte pleno o concelleiro de turno se acepta a responder as preguntas que pudéramos ter. Moi ben. Gracias e perdón. Partido Socialista. Mario, ten a palabra. Gracias, alcalde. Bos días. Ben, nós estamos sempre a favor de todas as comparecencias. Máxime, pois, cando se trata de transformacións urbanas, a información non é un luxo, debe ser unha obriga, non? Entendemos que o que se solicita nesta moción é razoable, é importante coñecer as rúas a que afecta, cales serán de sentido único. A cidadanía, os comerciantes, os usuarios, pois teñen do centro e os que non son do centro tamén ten dereito a saber cando se van a producir os cambios anunciados. Resulta imprescindible aclarar, pois eso, que rúas se contemplan como plataforma única. Este tipo de actuacións teñen un impacto directo na mobilidade, na accesibilidade e no tráfico. Polo tanto, pensamos que deben ser explicadas con detalle e con transparencia. Por outra banda, esta banda pon o foco nun elemento clave que acaba de falar o compañeiro do NG o parque en Europa. Pois non vou a repetir o que dixo el, pero concordo totalmente. Non, porque senón teño que pedir máis tempo. Nós consideramos fundamental saber como se vai reorganizar este aparcadoiro, cal será o modelo de xestión, especialmente pois cantas plazas se van a dedicar a reserva. O estado que presenta a día de hoxe, é verdade, hai que dicirlo, é lamentable, é de abandono, é dunha mala xestión que non dai por onde collela. Vostedes que sempre presumen de boa xestión, pois aquí temos que darlle un toque. Nós só publicamos estes días nas nosas redes, queixándonos do mal estado deste parque. Nós non cuestionamos a necesidade de mellorar o espazo urbano, ni de avanzar
cara a un modelo máis sostible. O que cuestionamos é a falta de información e de explicacións públicas. Polo tanto, nós anunciamos o noso voto a favor desta moción que presentan os compañeros de Compromiso e si nos gustaría que houbera a comparecencia. Porque informar, explicar e dar conta das actuacións previstas é unha responsabilidade do Goberno municipal. Nada máis. Moitas gracias. Mira, me sobrou un minuto. Gracias, Mario. Turno. Sí, sí. Vamos co turno do concelleiro delegado de Tráfico, Pablo Areán. Ten a palabra. Sí. Bos días a todos. A ver se vexo ben a letra, porque xa me empeza a fallar a vista, parece que vexo algo así borroso. Mais ou menos podo saber de memoria, sí. Bueno, a verdade é que sí que é certo que tamén me sorprende moitas veces o feito do calgo do que falamos habitualmente, do que se ten incluso publicado cousas en prensa, en diferentes medios que hai certo grado de desconocimiento. Entonces sí que agradecemos esta moción que nos permite explicar, falar sobre estes dous proxectos, ademais que nos sentimos moi orgullosos deles, dos dous. En canto a Amendoa Central, levamos tempo falando desta idea. Para nós a Amendoa Central é o espazo delimitado polas rúas en Ramón Aller, a Rúa B, entre a Avenida Bos Aires e a Praza da Marina, como referencias. Desto xa temos falado moito, como ben comentaron algún de vostedes. Tamén xa temos dito que no noso plan de traballo vai de dentro cara a fora, o que non quita que, se é oportuno e habendo ocasións, poidamos intervir fora deste ámbito. Pero, repito, imos a traballar de dentro cara a fora. Esa é a nosa idea inicial. Neste ano, falando de cousas concretas, encargouse xa a primeira fase das rúas da Amendoa Central. Este primeiro proxecto abrangue a cruz que forman a Rúa Rosalía de Castro coa Molinera e a Pintor Laxeiro e as rúas aledañas, un tramo da Ramón Aller, ao Observatorio, a Pardo Bazán, un tramo de Luis González Taboada, a Rúa Zeta e os accesos ao Parking Europa. Este proxecto ten un alcance de uns 2,5 millóns de euros que se intenta financiar a través do Plan Extra da Diputación e da EDIL. Falamos xa de proxectos concretos que tamén teñen datas concretas e presupostos concretos. Buscamos unha imaxe moderna, uniforme, que pareza todo e que non sexa unha manta chea de remendos como é ata o de agora. E queremos usar o mesmo criterio en toda a Amendoa Central, homoxenizando estéticas e materiais. Por exemplo, plataforma única accesible en todo o ámbito, ningunha calle nin outra, en todo o ámbito da Amendoa Central. Eliminación de obstáculos e volardos. Pavimentos estéticamente similares, por exemplo, aos que hai na rúa principal, con pedra e con formigón lavado. Harmonización e introducción de elementos vexetais e mobiliario urbano integrado en todas elas. É dicir, temos unha idea tamén do que queremos e iso é o que pedimos nos proxectos que estamos a encargar. Dentro da Amendoa, ademais, destacan unha serie de proxectos singulares que funcionan como elementos tractores desta Amendoa Central, como poden ser a Gran Plaza, a Casa de Don Álvaro, edificio sociocultural, a Plaza de Abastos. Todos estes elementos singulares xa quedan enlazados e unidos neste primeiro proxecto que xa se encargou da primeira fase das rúas. A Amendoa Central non se pode entender como algo illado do resto da trama urbana. Ten que estar debidamente conectada a esta trama urbana, polo que, por exemplo, a intervención da Rúa Pintor Laxeiro, a parte alta está fora deste ámbito, pero é unha intervención que é fundamental. Tamén queremos conectar o centro da vila co Paseo Pontiñas. Interésanos moito derribar esta vivenda, este edificio que hai ao lado do Concello Vello, para crear un conector verde, de modo que casi desde a Plaza da Iglesia se poida ver o Paseo do Pontiñas. É dicir, son intervencións que van a conectar esa Amendoa Central co resto da trama, non como algo cerrado e hermético. Plan de tráfico. Efectivamente, será necesario cambiar algunhas rúas de direccións e incluso algunhas pasalas a dirección única. Temos xa moi avanzado o borrador do que queremos do plan de tráfico. Estamos
á espera de confirmar os datos que nós temos con outros estudios, a ver se, sobre todo nas rúas máis complicadas, porque hai certas rúas que son especialmente máis complicadas, estamos á espera dese tipo de confirmación. É importante, ademais, a creación de estacionamento disuasorio para eliminar o maior número de coches tamén dentro da amendoa central, dentro do casco urbano. No tocante ao Parking Europa, pois tres apuntes iniciais. Primeiro, a función do parking para nós é a de xerar aparcamiento rápido para dinamizar o comercio, que entendo que é a intención co que todos compartimos que ten que ser este aparcamento. Por outro lado, a gratuidade das 24 horas é unha medida boa que funcionou ben, o cal se confirma porque o parking, alcalde, se me permite, o cal se confirma polo feito de que está completamente cheo, independentemente de que necesite algún tipo de melloras. Os aboados actualmente están repartidos nas tres plantas, principalmente na de abaixo, o cal dificulta moitísimo o acceso a estas persoas que veñen a facer un uso máis ocasional para facer recados e cousas máis áxiles, e debería modificarse. Tamén o feito da gratuidade a curto prazo, xa lle digo, a curto prazo non temos pensado varialo, pero son cousas que pódense estudar e valorar, non hai ningún problema. A nosa proposta, por exemplo, que acabamos de abrir a porta da planta do medio, unha proposta para intentar solucionar os problemas que hai entre abonados e usos máis ocasionais, para axilizar máis todavía o aparcamento. Abrimos a porta do medio para que teña esa planta acceso directo desde a rúa, con unha intención moi clara. Esa planta vai ser exclusiva de aboados. Esa porta vai ser o acceso exclusivo para aboados. Que significa isto? Que actualmente hai 121 aboados. Para simplificar o uso do aparcamento completo, a planta do medio ten 142 aboados, o que significa que teremos que completar esa cantidad de aboados hasta os 142 para encher a planta e non andar mezclando usos en diferentes plantas. Plazas. 142 plazas. 121 aboados e 142 plazas. Este proxecto que xa está prácticamente rematado, financiase con cargo máis provincia 2025, alcanza en torno aos 20.000 euros, está moi avanzado, como lles digo, solamente faltan pequenos detalles menores no interior, pintura e señalización, é dicir, para abrir xa en próximas datas. Que nos permitirá meter a planta do medio completa exclusiva para aboados, que é a nosa intención principal. Liberar a planta baixa e a planta primeira exclusivamente para eses usos áxiles e dinámicos para axudar o comercio de Lalín. Se non temos aboados e plazas ocupadas, eso vai a funcionar moito máis aberto. Insisto, esa é a nosa intención. Independentemente de todo isto, o parking efectivamente necesita outros traballos. É obvio que as cousas co tempo vanse deteriorando, en algúns puntos está entrando auga, por exemplo. Son traballos que son reparacións moi complicadas, son moi costosas, e faremos, como non pode ser de outra maneira, no momento en que poidamos. Non teño moito máis que decir. A modo de resumen, penso que están todos os puntos tocados e espero que lles sirva esta explicación como comparecencia. Gracias, Pablo. Rafa, tes a palabra. Sí, bueno, primeiro agradecer as explicacións dadas polo concelleiro e sumarme ás críticas que fan o resto de partidos da oposición, porque creo que as comparto no fondo. Dixo vostede, concelleiro, proxectos concretos e datas concretas. Proxectos concretos sí, datas concretas non nos informou desta circunstancia. Eu preguntaríalle para o seguinte turno, por exemplo, en que estado cree que pode estar este proxecto da Amendoa Central, insisto, pactado, por exemplo, en maio do 27. Despois, dixo vostede que a intención co aparcamento gratuito é que este aparcamento fose rápido. O que está sendo é cheo, efectivamente, está cheo, pero o que está sendo é estático, non está sendo dinámico, precisamente pola medida da gratuidade.
Outra pregunta que lle quero facer, se ten a ben contestarme despois no turno de contrarréplica. Sí, pero si está de acordo, senón o señor alcalde, o señor alcalde, traslado ao señor alcalde, si descartan entón a 100% que en un momento dado poida haber, se hai demanda, máis plazas de abonados na planta superior e na planta inferior. Quer dizer, se o descartan, hai un límite xa que van a establecer, que son 142, me parece que di. E se, por exemplo, houvese solicitudes, 200 persoas que soliciten, se valoraría tamén ampliar a outras plantas ou definitivamente queda descartado. Despois, insisto, quen corresponda no goberno, entendo que o señor alcalde, pode dar un dato concreto de como cree que estaría, é que é un pouco complicado falar, mentre fala todo o mundo. Sí. Perdona, espera. De como estaría, por exemplo, en maio do 27, quedaría agradecido. Dito isto, como ten que falar o alcalde despois, direi se retiro a petición de comparecencia ou non, que en principio pinta que sí. Como está sendo a modo de comparecencia, doulle a palabra a Pablo para que conteste. Bueno, perdóname. Aquí hai un ponente dunha moción. Pois non o inventamos, simplemente que, digamos, flexibilizámoslo. Pablo, conteste. Sí. Espera, a ver, Paco. A ver, bueno, contesto eu. Non hai problema, contesto eu. Eu si podo contestar, non? Eu podo contestar. Bueno, perdón. Bueno, agora non podíamos facer unha moción conxunta para que deixe de chover, ó? É que eu tiño a solución, o que pasa que é un pouco... Eu tiño a solución, o que pasa que é un pouco drástica e sobre todo ten que... Fixémolo un Goiás e dou rendimiento inda hasta hoxe co San Miguel. Fixémolo. En Goiás fixérono na época de miña nai, cando miña nai era moza, e inda hoxe se cumple. Así que xa sabedes que todo isto que pode ser moi tal, cumple. A verdade é que van nos salir escamas, porque isto xa, a mar non dá nin bo tempo para o cocido siquiera, xa dá auga para o domingo. Co cal levamos todo o tempo chovendo. Ben, vamos ao que tiña que contestar Pablo, intentarei eu contestarlle o mellor posible. A ver, vamos a ver, con respecto ao parking. O que pretendemos no parking é a segunda planta, obviamente vamos a actuar tamén no calexón ese que vai por riba, por onde estaba... Sí, vamos a ver. Eu calculo que a obra está contratada, está prácticamente a piques de acabarse, e eu creo que sería un bom momento facelo despois do cocido, porque agora no cocido non te vas poñer a remexer. Entón, eu creo que, Pablo, pode estar a obra rematada perfectamente a finales de febreiro, non? O a entrada da porta vai estar rematada xa despois do cocido. Entón, a idea cal é? A idea, na segunda planta, ahora mismo, todos os abonados que hai, é dicir, o parking efectivamente non está funcionando como queremos por culpa de que a segunda planta non utiliza nada e porque os accesos laterales son moi xustos para os vos condutores non son moi xustos, pero como non conducimos moi ben, pois non son un pouco xustos. Entón, métese un acceso exclusivo para eles, por onde a antigua biblioteca, e agora mesmo os abonados que hai quedarían, porque aquela planta vai ser só para abonados, quedarían unhas 10 ou 12 plazas libres, máis ou menos, non? Ben, pero quedarían esas libres. Quere dicir que esas poderemos, se algún máis quere ter ali a súa plaza reservada, pode reservala hasta que se agoten. E despois, cando se agote, non vai haber máis, salvo que algún se dé de baixa. Que algún pode se dar de baixa porque no resto está gratuito. Vale? Entón, efectivamente, pode se dar de baixa si quere. Iso vai notarse no cambio porque a planta 1 e a planta 3 vai quedar exclusivamente para rotación, basicamente para favorecer ao comercio. E iso sí que despois vai se notar porque vai haber prácticamente sempre plaza na planta de abaixo. Porque, ademais,
os abonados, a ver se nos axuda a informática, os abonados que estén na planta 2 non van poder meter os seus coches na outra. Explícome. Ás veces, ao mellor, por comodidade, eu teño unha tal, entón vou co meu coche, pois non lle abrirá a cancela. Non lle abrirá a cancela porque ele ten plaza reservada no seu puesto, para que non ocupe o de outro. Entón, entre a planta 1 e a 3, eu creo que xa vais notar unha mellora moi, moi importante. O parking necesita unha serie de melloras porque nos chove nunhas partes del e hai que arreglalo, hai que lle meter bastantes cartos porque o drenaxe da planta superior é deficiente e prácticamente está Pablo estudiando, pero vai haber case que levantar o que é a techumbre e poñer unha nova acorde que as nosas circunstancias climáticas. Que pasou aí? Lalín é un pobo que, como sabedes, ben vedes como é a temperatura, xía moito e fai calor. Entón, con as variacións da temperatura, as telas asfálticas que había protexendo as xirmas, pois, deterioráronse, agrietáronse e agora pasan a auga. Entón, hai que poñer un sistema que permita que as plantas de arriba, pois, que non aproveitaremos para tamén reformar un pouco as placiñas aquelas de arriba, darlle mellor uso cando as fagamos. En canto que teñamos consignación, vamos a intentar poñelo en perfecto estado de revista. Pero o parking vai ter unha mellora importante co funcionamento. E de lo ver que en canto que se quite o de reservados en baixo, ali as plazas que collen van chegar prácticamente por o día a día sin problema ningún para que vai aparcar ali quen queira dunha maneira gratuita. Sobre a gratuidade de 24 horas, eu estou disposto a estudialo. O mellor podense reducir horas, etc. En definitiva, eu creo que o mellor habría que... Ali do que se trata é facilitar que alguén que veña a Lalín non teña que aparcar nunha rúa, aparca ali, en 5 minutos andamos, porque, claro, un dos problemas que ten este pobo, ti sábelo, é que a xente, para ir a 100 metros, leva o coche. E se ten que ir botar... Si, non. Pero, a ver, sí, pero eu estou de acordo. A xente, claro, que se lle educa e, sobre todo, se lle dá, se multa, aínda se educa moito mellor. Eso pasa, ben vedes, cos de tráfico. Entón, o que quero dicir é que, a ver, a idea témola clara todos. E despois, con respecto á Améndola Central, o ideal é que colla desde a calle Ramón Aller para arriba hasta a calle B. Desde os Cabalos hasta a Avenida Bos Aires. Todo eso é o que consideramos a Améndola Central. Cando imos facer? Eu mentiríamos se vos dou fechas porque non o sei. É dicir, vai depender da coyuntura. Por exemplo, agora temos para fondos europeos para a Gran Plaza. A miña idea é, en canto que teñamos todo documentado, poder tirar esas dúas casas que se compraron, e xa se fai ali unha esplanada decente, nada definitivo, pero si polo menos quitar a terra vegetal, botarlle zorra para que a xente poida utilizar a plaza conforme debido, e logo irámoslo facendo en fases. Agora mesmo a primeira fase, cantas fases vai ter? Non vos podo responder, mentiríamos. Pode ser unha, dúas ou tres non van ser, poden ser 5, 6, 7, 8 ou 10, ou sabe Dios, vai depender da coyuntura económica do momento. Entón, ahora mesmo o que vos podo dicir é que estamos traballando nun proxecto onde se vai facer de plataforma única, tal e como comentou Pablo, o que é a Rúa Observatorio, a Rúa Rosalía de Castro, dun cabo a outro, a Rúa Molinera, que así quedará totalmente metida a Plaza de Abastos, que a reforma que vai facer a Plaza de Abastos, a Rúa Molinera, e a Rúa Pintor Laxeiro, si dan os cartos hasta o antigo ambulatorio. Si non, quedará na calle B. O sea, vai parar na calle B ou na calle arriba, estamos mirando si dá económicamente. Entón, eso digamos que é a primeira fase de plataformas únicas, con esa idea de que quitar a xente cada paso máis os coches de arriba e metelos en parkings, que eu creo que aí está facendo ben o concelleiro, por moito que Paco Vilariño pois diga o contrario. Vamos a facer temos en previsión hasta unha dúcia de parques disuasorios, máis o campo da Feira Vello, máis o parking que agora estamos remodelando, con eses parques disuasorios e tal, vamos pretender que ninguén quede a máis de 5 minutos onde teña que ir. É dicir, calquera que veña a Lalín facer calquer xestión, ou calquer ciudadano de Lalín que faga calquer xestión, pois que non teña que
que andar máis de 5 minutos. Ti aparca o coche nun sitio e non tes que andar máis de 5 minutos. Con esa filosofía, lóxicamente é o que dice vostede de pedagogía, de intentar facer educación e logo ir metendo tamén, digamos, presión para que a xente se convenza de que as rúas son máis pa peóns e menos pa coches, pero sempre facilitándolle que teñan un sitio onde deixar o coche. Por que? Porque a xente aquí anda en coche. Mirade, sí, pero eu remato antes de que ti termines, eu xa remato a miña exposición dicindo algo que sabedes que estou plenamente convencido. Unha cousa é o que me gusta, unha cousa é o que nos gusta, outra cousa é o que se pode facer, e outra cousa ainda maiores é o que é posible. Entón, nesa pluralidade de conceptos é onde navegamos o grupo de goberno. Eu remataría cun dito moi da nosa terra. Sabedes que hai un dito, cando eu era rapaz, polo menos sabía, que decía agolada, camba, rodeiros, entende? E dozón, camboter son. E os de Lalín serán ou non. Iso eu teño acordado, cando eu estando na escola, se algún lle chamaban cambote, daban un linternazo. Porque se consideraba un insulto. Afortunadamente, hoxe non. Entón, agolada, camba e dozón, camboter son, e os de Lalín serán ou non, hai un dito que dicen que é dos cambotes, que se atribuían aos cambotes, co cal casi podemos estar toda a comarca do Eza, que é que hai que dar e tir. Dar e tir significa que a Dios rogando e con el mazo dando. Eu creo que se hai que dar e tir, que é un dito moi cambote, incluínos perfectamente. Entón, como imos fazer? O mellor que saibamos. A idea témola clara, os medios témolos, o concepto témolo claro, a ver como damos ido aplicando. Desde logo, Paco, nós non vamos fazer unha inversión millonaria para que quede como está, porque é mellor que nos quedemos ca barriga ao sol. E iso non é a nosa filosofía. Así que, Rafa, no concepto coincidimos, nos tempos, ao mellor non, pero é que a min gustame que non haxa un rechazo. A xente educámonos tamén, porque eu ainda un negocio que ti conoces perfectamente, máis que sei que tes boa relación con eles, dicíame onte que o habían multado pola hora ali na rúa. Dicíame con queixa. Pero ti cambiaches o coche, non? Eu funlle cambiar o disco, pero eso non se pode. E claro, entón, por eso multaronte. Moi ben, se queres axudo a pagar a multa. Que quere dicir con eso? Quere dicir con eso que ás veces a xente tampouco non sabe o que... Bueno, a todo isto que cambiaba o disco. Desde ali á súa casa, pois, a mellor hai 200 metros. Quere dicir que ás veces levamos o coche para ir ali á esquina a tomar un café, ou para... É dicir, eu moitas veces teño aquí o coche aparcado no Concello e vou ao café de Camilo pajar a guiñada. E vou andando. Non, iso non vai pasar. Eso non vai pasar. Xa veredes como o método vai a funcionar. Eu estou convencido que vai a funcionar. Ás veces temos algún problema co tema informático, que as matrículas e por aí, ás veces dá algún problema e algún que dá atascado hai que chamar. Bueno, son gajes do oficio, é normal. É normal que ás veces fallen esas cousas, pero vámoslo solucionando o mellor que podemos e a idea é ter un parking videovigilado moi bo, gratuito, e que se pode estudiar, como ali o bo que ten é que está preparado para cobrar, se se quere cobrar o día de mañá, non hai ningún problema. Pero eu creo que ao mellor, se cadra, en vez de ter 24 horas gratuitas, hai que reducirlle a chirma, xa falaremos, hai que reducirlle, que a xente veña a Lalín para comprar, e que ti poidas aparcar, e que che dé tempo sobrado a facer as compras e a comprar desde a cima de Lalín ao fondo. E despois... Bueno, pois... Eso... Pero, Paco, sabes que non quero polemizar con eses temas. Eu remítome e remato a miña intervención co dito cambote de que hai que dar e tir. Hai que dar e tir. E a min funcionoume sempre ben. Entón, coño,
Moi ben. Rafa, ten a palabra. Pois moi ben. Entón. Perfecto. Vamos ca moción. Sí, vamos ca moción do BNG de apoio á reivindicación do sector agrogandeiro galego. Ten a palabra Ariana Fernández. Grazas. Supoño que serán vostedes conscientes de que estas pasadas semanas pois o sector agrogandeiro se mobilizou en distintas localizacións en contra dunha serie de premisas que lles están chegando, pero especialmente centrado no seu posicionamento en contra do Tratado de Libre Comercio de Mercosur. É un feito que preocupa, polo tanto, ao sector gandeiro. Entendo que ten que preocuparnos tamén a nós, porque estamos nunha comarca cun forte impacto da gandería e da agricultura e, polo tanto, é un tema que creo que é necesario debatir. Primeiro, dicir que dende o BNG sempre nos posicionamos en contra, en todo momento, deste Tratado de Mercosur, no momento que se levou a debate, que xa fai tempo que se está dando este debate, tanto na Unión Europea, a través da nosa deputada, como no Congreso, como no Parlamento Galego, e consideramos que este posicionamento é o acertado porque nos parece un pau importante para o noso sector primario. Non foi así, dende o Partido Popular, nin dende o Partido Socialista, onde reiteradamente defenderon este tratado de Mercosur. Aínda votando a favor de Mercosur, tiveron a ousadía ou a pouca vergonza, vanme permitir, de acompañar a gandeiros nas concentracións e logo, acusar ao BNG en todas as súas representación, na súa representación, de acompañalos e ir sacar fotos con eles, porque vostedes non foron sacar fotos con eles, vostedes foronlle levar bocadillos para que pasaran o día. E tamén tiveron a ousadía de vender como parche, como flotador, chamémoslle como queiran, porque manter esta trola a flote é complicado, que vostedes se centrarían nas tan faladas cláusulas de salvagarda, que simplemente, pola súa parte, son unha trampa. Non sei como pretenden dende o Partido Popular, nin dende o Partido Socialista tampouco, manter esas cláusulas de salvagarda e controlalas no noso país, cando non son capaces nin sequera de controlar que se cumpra a lei de cadea alimentaria. O sea que, mal os vexo. Para nós é un tratado pensado para grandes corporacións económicas, para grandes corporacións alimentarias, a costa de pequenas e medianas explotacións, e consideramos que esas pequenas e medianas explotacións son precisamente as que xestionan o territorio, e nesta xestión do territorio cabe lembrar que é importante que nos demos conta do básico que é, xa simplemente mirando a fai 4 meses, 5 meses, 6 meses, cando vimos que a desxestión do territorio causa unha lacra que aquí son os incendios forestais e que levaron por diante, arrasaron miles de hectáreas en Galiza. Esta entrada de grande volume de produtos agrarios dende os países do Mercosur, dende Argentina, Brasil, Uruguai, favorece, entre outras cousas, o monocultivo e a especialización de grandes extensións coas que nós non podemos competir a ningún nivel porque non temos esas extensións e favorece tamén todo o que nós creemos que hai que camiñar en contra. É dicir, nós creemos que isto é a solución ou parte da solución é precisamente loitar para a descarbonización, para recuperar a biodiversidade, para camiñar cara á sustentabilidade, para loitar pola soberanía alimentaria que non temos, e que temos un país que está sin producir, e creemos que este Tratado de Mercosur o que xera é indefensión nas nosas explotacións gandeiras, sexa cal sexa o seu tipo, e logo, se me dá tempo explicareino, e o que debemos é, posicionarnos en contra. Tanto as condicións de cultivo como as condicións de cría de gando son totalmente diferentes alá, non hai criterios semellantes, non hai estándares semellantes, nin normativa semellante. E na normativa temos que ser conscientes de que nós aos nosos gandeiros lle pedimos uns estándares de calidade elevadísimos, os estamos presionando moitísimo ca burocratización, precisamente, e que isto, finalmente, por rematar,
o que vai é crear un marco no que nós non somos competitivos e que vai afectar gravemente aos nosos prezos. Eso por parte do Mercosur. O resto das proposicións que se fan na moción, eu teño pouca esperanza de que se aproben cando votan en contra noutros lados, pero en todo caso, o primordial é, estamos nunha comarca gandeira, nun concello onde a gandería ten moita importancia, e hai dúas maneiras de votar sobre esta moción, a favor ou en contra, pero do propio sector. Entón, eu apelo á responsabilidade e pola miña parte nada máis. Gracias, Ariana. Turno para o PSOE. Mario, ten a palabra. Ben, moitas grazas. Señoras e señores do BNG, nos non compartimos esta moción con vostedes. É unha moción xenérica que o seu partido está a presentar en moitos concellos. Vemos que veñen moitas cousas mesturadas, a PAC, a dermatose nodular e outras tantas. Eu quixen baixala a LIN, a nosa realidade concreta, porque é aquí onde eu son concelleiro, é aquí onde temos que preguntarnos con honestidade se este acordo é bo ou é malo para a nosa vila. E para facelo, pensei primeiro na economía real de la LIN. Pensei nunha das nosas empresas tecnolóxicas punteiras, que fabrica maquinaria industrial, como todos sabemos, e a vende en todo o mundo, competindo con empresas de fora da Unión Europea, máquinas de 400 ou 500.000 euros, se grazas ao acordo Unión Europea-Mercosur, esa máquina entra en Brasil cun arancel 50 ou 60.000 euros máis barato, a pregunta é sinxela. Que máquina vai marcar ese cliente brasileiro? A de la LIN. Iso é competitividade real, iso é emprego aquí, en la LIN. Por iso insisto que eu baixei a moción a la LIN. Pensei tamén noutras empresas da zona que traballen en obra civil, fachadas, metalurxia ou mesmo no sector textil, producindo na Unión Europea con altos estándares laborais e ambientais. Vender eses produtos sin aranceis en Mercosur significa abrir mercado, gañar marxe e fortalecer a economía local. La LIN gaña. Como non pode ser de outra maneira, evidentemente, pensamos no sector agrogandeiro. Unha gran cantidade de soja que entra polos portos da nosa provincia vai ás fábricas de pensos da comarca. As nosas cooperativas e os produtores dependen maioritariamente de soja de Brasil ou Argentina. Alguén pensa seriamente que podemos soster o noso sector porcino e as empresas de transformación sin importar gran deses países? Se este acordo falla, eses países buscarán outros socios. E nós de quen dependeremos? Pois, desgraciadamente, dos Estados Unidos, o outro grande produtor de soja e millo do mundo, de Trump, moi mal negocio para o noso sector primario. Por suposto que a socialistas nos importa o sector primario de la LIN, polo que tamén nos importa o leite, onde por primeira vez poderemos exportar queixos con arancel cero a países que coñecen e valoran o que significa a marca Galicia. Escoito dicir que este é un acordo de coches por vacas, como se fabricar coches non fose importante nesta provincia. Eu teño familiares que traballan no sector da automoción e teñen bons soldos e os gastan tamén en la LIN. La LIN tamén lle vai mellor se o sur da provincia vai. E a automoción representa... Espera, Mario. Sí, dois. A automoción representa alrededor dun 15% do PIB de Galicia. Como non imos defender que teña máis oportunidades? Pero isto non vai só de la LIN. Estamos nun momento xeopolítico complexo, con portas que se pechan, con auso do proteccionismo e co cooperación internacional en cuestión. Precisamente por iso, Europa debe facer o contrario, reforzar alianzas con países amigos e con democracias irmás de América do Sur, como Brasil, Argentina, Uruguai ou Paraguai. Defender o acordo Unión Europea-Mercosur non significa renunciar á defensa do noso sector primario. Hai que falar con rigor e sin alarmismos. As importacións adicionais de carne estarían moi limitadas, ao redor dun 1,5% do consumo total da Unión Europea. E a carne galega non ten nada que temer, porque non só é de alta calidad, é moi competitiva.
Non haberá ningunha avalancha. Ademais, o acordo inclúe cláusulas de salvagarda que permitirán paralizar as importacións de inmediato se hai caída de prezos ou persuizos graves. Hai mecanismos de protección e hai marxa de actuación. É algo fundamental. A Unión Europea non baixa ningún milímetro os seus estándares. Todos os produtos de Mercosur deberán cumprir estrictamente as normas europeas de seguridade alimentaria, trazabilidade e control sanitario. Os controls son rigorosos e aplícanse tamén ás importacións e, se fai falta, hai que aumentarlos. Nós, para rematar xa, defendemos unha Galicia con produtos que poden competir en calquera mercado. Defendemos unha Europa e unha Galicia abertas, modernas e solidarias, sin esquecer nunca o noso compromiso coas gandeiras, cos gandeiras e co futuro do noso rural. Nada máis. Moitas grazas. Gracias. Grazas, Mario. Turno para compromiso. Bueno, é a exposición. Falaste, Rafa. Rafa, ten a palabra. Bueno, despois de escoitar esta intervención do PSDG, que creo que pode asumir perfectamente o Partido Popular. Eu felicito a Mario. Ao 100%, ves? Fixo moi ben. Dicir, sí. E lembrar que... Non o digo de broma, Sí. A mellor intervención que fixo na historia de aquí, da súa intervención. Está mindo... Pode poñer o tempo outra vez? Bueno, quero decir, eu quero lembrar que en Europa o Partido Popular e o Partido Socialista votan conxuntamente o 80% das veces. Non debería ser nada novo o que estamos escoitando hoxe, que, por certo, é unha parte importante que comparto, e en outra cóstame máis. Levo unha temporada xa larga falando da cuestión do Mercosur en diferentes debates, medios. É unha cuestión, unha complexidade tremenda. A min sorprende, sorprende dende o máximo respeto que se traiga este debate ao pleno de la LIN. Digo, dende o máximo respeto porque é unha cuestión que sin duda trascende e que debe estarse negociando na Unión Europea, non? Isto ten unha orixe moi clara. Hai un fillo adoptivo de la LIN que estivo no nacemento desta cuestión, que é o Dr. Raúl Alfonsín no Pacto de Iguazú no ano 85, e despois no Pacto de Asunción no ano 91, que entrou o Mercosur. Agora estáse chegando a un acordo que xa está en tribunais, porque evidentemente pois había países que non están de acordo. Estáse discutindo cuestións tan importantes como as cláusulas de salvagarda. Eu quero lembrar que este tratado pode entrar provisionalmente en calquera momento, porque se un só país do Mercosur, por exemplo, Paraguai, que parece ser que ten toda a idea de ratificalo, se o ratifica Paraguai, inmediatamente, automáticamente entra xa en vigor, co cal eu creo que hai máis riscos para a produción galega se este tratado está entrando provisionalmente, porque as cláusulas de salvagarda non van a ser as mesmas. Eu, señora concelleira, señora diputada, con máximo respeto que sabe que lle teño, non lle vou decir o que lle vai decir despois a Abelino Souto de que votaron exactamente o mesmo que Vox en esta cuestión, porque seguro que Abelino o ten preparado, porque sei que son afortunadamente dous mundos diferentes. O BNG é un partido que ten todo o meu respeto, Vox é un partido que ten todo o meu desprecio, non? Que quede ben claro. Decirlles que o que sí é certo é que supoño que o BNG non quere para Galicia unha autarquía, porque estamos vendo como a Unión Europea acaba de chegar a un pacto coa India, un pacto que afecta a 2.000 millóns de persoas para unha cuestión de produtos. Dixo moi ben Mario que o Pacto do Mercosur beneficia a unha parte importante da industria galega. É así. A outras cuestións como o viño, é así. Habría que ver se co leite sí ou non. Si pode afectar ou non ao sector agrario e ao sector gandeiro. En principio pode afectar, pero para eso están as suspensións das cláusulas de salvagarda, que eso é o que agardemos que actúen ou que entren inmediatamente para que non se produzca así. O que sí é certo é que a xeopolítica está cambiando. E aquí tens que posicionarte. Ou ben cos Estados Unidos dunha persona bipolar, dun fascista como é Donald Trump, como estamos vendo estes días, ou ben cos países irmáns
de Europa como se pode estar facendo con o mercado do Mercosur. E tamén hai que decir ao campo e ao agro galego que se teñen que ir adaptando porque antes ou despois van ter que competir tamén con determinados mercados. É moi complicado pola nosa propia idiosincrasia, habrá que ter as cláusulas necesarias para poder protexer nosos produtos de calidade, despois podemos falar tamén da PAC se son suficientes os recursos ou non, que eu creo que non, pero dende logo Galicia non pode estar dentro da Unión Europea a marxe do resto do mundo e teremos que posicionarnos e defender os nosos intereses e mellorar a nosa industria en todos os sentidos para poder competir, porque senón o mundo vai nos comer, señora deputada, señor concelleira, é así. Eu entendo perfectamente o posicionamento do BNG intentando defender o agro e a gandeiría, a cuestión na que estamos todos absolutamente a favor, pero tamén temos que adaptar ao mundo moderno que vai como vai, e este tratado de Mercosur afecta a 720 millóns de persoas. Representa o 25% do PIB mundial. Estamos falando que é o 35% do comercio global mundial. Isto é moi importante. A Unión Europea probablemente exportará nos próximos anos, cando entre dentro de 2 anos en vigor, se non entra antes xa, 48.700 millóns de euros exportará a Unión Europea, mentre imos importar en principio menos de 10.000 millóns. Co cal, en principio, parece ser que na balanza de pagos, por así decirlo, imos a ir máis que beneficiados. Pero, dende logo, que estaremos todos atentos, dende a nosa modestia dun Concello de Lalín, elevando esta petición aos organismos que fagan falta para que as cláusulas de salvagarda suspendan cautelarmente calquera variación, por exemplo, nos precios da carne, que poden afectar moitísimo a nosos gandeiros ou incluso do polo. Pero en outros sectores, como ben decía o compañeiro, iba a decir o compañeiro do metal do PSDG, sí que nos vai beneficiar fondamente este pacto. Por lo tanto, como... Ya está. Vale. Turno para o noso portavoz, Abelino Souto. Ben, eu quero primeiro facer un pequeno inciso xa por todo o que levo escoitado e por todos os comentarios que me teñen chegado. E, bueno, iso tamén é o nivel de polarización no que temos sometida a sociedade e da que somos responsables todos os políticos. E, evidentemente, eu aquí falo como portavoz do Grupo de Goberno, como concelleiro do Partido Popular, pero tamén todo o que digo como moitos outros, como un xoven gandeiro que ten a súa explotación, que acaba de hipotecar os mellores anos da súa vida para sacar adiante o seu proxecto, como unha persoa que, dependendo da decisión e como salgo de Mercosur, arrisca o seu propio patrimonio e arrisca tamén a súa vida, como o resto de agricultores e gandeiros, porque eu acabo-me de incorporar recientemente ao mundo rural. Tamén digo que normalmente eu suelo falar claro, e intento falar claro sempre. Sempre digo o que penso, e tamén non vou dicir hoxe. Inda que as miñas conviccións propias, inda que a veces sexan difíciles de defender e outras veces sexan sinxelas de defender. E dentro destas conviccións propias, eu estou a favor do libre mercado, estou a favor do liberalismo, estou a favor do capitalismo, estou a favor da defensa do empresario e das empresas por riba de todo, creo que é o mellor escudo social. Estou na antítesis de todo o que pensa e sinte o BNG respecto aos empresarios, aos agricultores, aos gandeiros. Estou nas antítesis do que eles pensan. Antípodas, perdón. Pero digo o seguinte, eu entendo os gandeiros e agricultores, compañeiros, moitos viviron comigo nos meus pisos, compañeiros que estes días están cos tractores, eu entendo as súas manifestacións, comprendo perfectamente o seu hartado, comprendo a falta de información, porque seguramente moitos políticos fixeron mal trasladar o mensaxe que hai con Mercosur. Entendo a súa preocupación, eu fui o primeiro que me pasei tarde inteira collendo o acordo de Mercosur capítulos por capítulos e traducíndoos do inglés para ver o que decían. Que me levo lido documentación non se pode imaginar canta. Son o primeiro que sei que países do Mercosur, no sector primario, van a producir con produtos que están prohibidos na Unión Europea. Sin duda, claro que si, eu non autoengaño a ninguén. Pero tamén son consciente de que hai unhas cláusulas de salvagarda e unhas cuotas que interesadamente algúns partidos non están contando. E como decía Mario, a carne que vai a poder introducirse, porque xa está como produto de especial protección dentro do acordo do Mercosur, a carne que se vai a poder entrar na Unión Europea
como o libre mercado, están entre un 1,4 e un 1,6% do consumo total de carne da Unión Europea. Non chega nin a un filete por europeo. E isto non se lle conta. Non se lle conta a xente que hai unha cláusula de salvagarda automática, por exemplo, para a carne, que se distorsiona o mercado máis dun 5%, se paralizan as exportacións dese produto na Unión Europea. Por que non se contan esas cousas? Porque non se conta que hai que dicir que hai que fortalecer e que os países do Mercosur se vayan adaptando ás normas. Pero non podemos pensar en pequeno. Eu non quero pensar en pequeno. Hai un refrán que utiliza moito o meu alcalde que di que cada un anda ao seu menos eu que tamén ando ao meu. Como sociedade non podemos pensar neso. Como sociedade temos que pensar en que vai a beneficiar a Galicia, a España. Temos problemas co sector primario en produtos moi concretos, que hai moitos produtos do sector primario que van salir beneficiados co Mercosur. Temos problemas con produtos concretos. Bien, vamos dar solución, poñamos cláusulas, poñamos recursos económicos e vamos a protexelos. A broma das bromas, e permítame con respeto, é que me veñan aquí a decir que o Bloque Nacionalista Galego é a defensor dos gandeiros. Por certo, ten razón Cuiña, e vou nos felicitar porque agora votan con Vox, teñen razón. Menudos aliados, éramos poucos e pareu a abuela. Bildu, BNG e Vox, votando xuntos. Xa todo o mundo que saca as súas reflexións. Nunha mesma votación opinan o mismo. Vox, ca BNG, ca Bildu. Os tres xuntos, cada un que saque as súas conclusións. Pero que o BNG nos diga que vai a defender os gandeiros. Mire, cando houve tratoradas para que se reducira a burocracia da PAC, que votou o Bloque Nacionalista Galego na Unión Europea? Non votou a favor de reducir a PAC. Cando me fala de defender os gandeiros, fálame de que están protexendo sempre o lobo por riba das nosas vacas, que xa fai máis de 3.000 ataques diarios. Cando me fala de protexer os gandeiros, que xa utilizou esas palabras, fálame vostede de que están intentando na Unión Europea incrementar a renatura con todo o que provoca no sector e no medio rural o incremento da renatura. Alguén se pode creer que o BNG vai a ser o defensor dos gandeiros? Eu podo dicirlo a todo o mundo, e digo-llo, co corazón na man, porque o sinto. Se alguén vai defender os agricultores e os gandeiros, é o Partido Popular. Que con Mercosur non é sí nin non. Con Mercosur ten 1000 matices polo medio. Para min eu teño claro que o mercado de Mercosur en global vai a ser positivo. Eu non teño ningún complexo en dicilo, señora Fernández. Claro que sí. Agora digo, cláusulas de salvagarda automáticas. Expliquemos as cuotas que hai con Mercosur. Expliquemos que só vai poder entrar entre un 1,4 e un 1,6% da carne de Mercosur sin eses arancéis. Expliquemos o que dixo o señor Mario, como vai a beneficiar as fábricas do pienso, como vai a repercutir na soja, no millo, que xa se está traendo de Argentina, de Estados Unidos, que va en transgénica e que está vindo con arancéis. Colle as etiquetas do seu pienso da súa casa, colle os sacos que eu collinos e todos os sacos poñen soja transgénica, maíz transgénico. Eso produces aquí en España? Claro que non, que as fábricas de pienso están traendo todo desde alá con arancéis. Digámoslle ao sector primario, digámoslle ao sector do viño, digámoslle cos do queixo. Eu remato, dicíndolle unha cousa, ademais. Aquí temos uns produtos de calidade, con uns enormes produtores, uns produtos que teñen un nivel alto, medio alto, máis ben tirando alto, e que estou seguro que van a competir sin ningún problema nos mercados que se lle afronte. E digo eu que pensando en pequeniño, encerrándonos na nosa casa, non vamos a chegar a ningún lado. E moito menos co Bloque Nacionalista Galego, que xa llo dixen máis que unha vez, que o único que pensa e o único ideal para eles é un sector primario en taparrabos e cas vacas polas cunetas. Ese sector primario xa non existe. Hoxe existe un sector primario que compite, un sector primario que sembra o millo con GPS, un sector primario que se está adaptando. Eu comprendo e dígolle aquí, voten a favor e fagan presión para que lle reduzcan a burocracia aos gandeiros, para que se desprotexa o lobo, para que lle quiten a burocracia medioambiental a que están sometidos, que é realmente o hartazgo que ten o sector primario e polo que tamén está nas rúas. Apoien todo eso, apoien a reducción toda da burocracia das medidas medioambientales que aplica o Bloque Nacionalista Galego. E verá, xa finalizo. Home, señor Vilariño, que vostede mo diga que lle ampliaron o tempo de 4 veces. Finalizo. A ver, aquí houbo algún concelleiro ou concelleira que pediría máis plazo en todo o pleno que eu non lle dera? Houbo algún? Perdóname.
a Paco deille tamén 3 ou 4 veces que me pideu. Eu non lle dixen que non a ninguén. Que pasa? Que nós temos que traballar... No, eso lle quería aclarar que non tenga moción son 3 minutos. Sí, claro. Pero ti tamén tiñas 3 minutos na de Cuña e... Bueno, venga, Ariana, ten a palabra. Oye, que pasa? Taparrabos aquí fai moito frío, pero... Vou ou que? Veña, imos... ten a palabra, Ariana. Ben, vamos empezar así con cousas que foron dicindo os concelleiros. Primeiro, bueno, a Belino parecenlle curiosas moitas cousas, a min pareceme tamén curioso que vote cos sanchistas. É curioso, é curioso. Logo, Mario, mira, os insumos, somos totalmente dependentes de insumos, en parte, porque temos 900.000 hectáreas neste país sin producir. Estamos co 20% do país producindo. Temos unha superficie media por explotación con 14 hectáreas que é menos da metade do que ten o resto do Estado e a Unión Europea. Entón, igual é que dependemos de insumos por algo. Igual é que tiñamos que saber que a nosa terra é productiva e podemos sementar nela e non depender tanto deses insumos tan bons que veñen de fora e que nos chegan aos nosos portos. Eso para empezar. Logo, os queixos. Eu non sei se saben vostedes que o 75% do leite que se transforma neste país, o 75% vai en bric, vale? E non vai resultar beneficiado deste pacto. Logo, máis cousas. Dicían que non querían falar, que vostedes querían baixar o tema a Lalín, que querían falar de Lalín, e logo meteron a xeopolítica internacional. Bueno, xa nos imos un pouco de Lalín. Esta cuestión trascende, evidentemente, a Lalín, pero é que a Lalín, onde temos o 10% dos afiliados á Seguridade Social dependentes do sector agrogandeiro, afectalle moito, moito económicamente. E o mundo non nos vai comer. O que nos vai comer é votar a favor de ser fagocitados, e que non temos nada que ver con eses países do Mercosur. Non temos unhas condicións de produción iguales. Para nós, os custos de produción non se asemellan para nada, nin os de Brasil, nin os de Paraguai, nin os de Uruguai, nin os de Argentina. E logo, Abelino, non sei que corte do vídeo vas coller porque está complicado. Non está complicado. Vamos a ver. Pero non se ofenda. Non se ofenda. A mí chamoume señora que vai andar en taparrabos, estou aquí tranquilamente. Non se ofenda tanto. Mire, chámalle compañeiros e compañeiras e votan en contra deles. Está votando a favor de Mercosur en contra dos seus compañeiros e das súas compañeiras, deses que di que viviron no seu piso. Está votando en contra incluso do seu sector. Vota en contra do seu sector e vota a favor do que di o Partido Popular. Non sei se sabe como se chama eso en idioma da rúa. Ocultación é tratar todos estes temas no Parlamento, nos distintos parlamentos, e que na TVG non saia hasta que os gandeiros se botan á rúa, porque este tema xa se levou a debate no Parlamento Galego en febreiro do ano pasado e aquí todos caladiños e a TVG non dixo nada. E na TVG o Bloque Nacionalista non manda, así que xa sabemos quen é o partícipe desta ocultación. E logo xa é a broma das bromas que é o lobo, que este xa merece capítulo aparte. Xa cando non había maneira de venderlle as salvagardas que non van facer cumprir porque non teñen esa capacidade, porque son tan incapaces que non son quen de facer cumprir nin uns nin os outros a lei da cadea alimentaria, estamos vendendo o noso produto regalado, sabendo que temos unha cantidade de leite do 40% do Estado que nos están pagando moito menos que o resto do Estado. Non lle parece ben, estánnos pagando moito menos que o resto do Estado, non son capaces nin de facer cumprir a lei da cadea alimentaria e vanlle facer cumprir aos países do Mercosur as salvagardas, que algún deles xa dixo que non quería saber nada deso, e que é de traca. E logo, o do lobo, e remato, vostede, Abelino, cree que os gandeiros e as gandeiras son tan parvos, que o ven votar a favor de Mercosur e o pode tapar
ca manta eterna do lobo. Vostede cree que son tan tontos e tan tontas, que somos tontos e tontas. Mire, pensar en pequeno sabe que é? E respóndolle e remato. Vender o país. Eso sí que é pensar en pequeno. Así que pensa vostede bastante pequeniño. Nada máis. Gracias, Ariana. Mire, Ariana, nós non votamos en contra do Mercosur. Nós aquí estamos votando en contra da moción do Bloque Nacionalista Galego, que é distinto. Porque, mire, se o Bloque non pode sacar peito en algunhas cousas, é na defensa do sector primario. E, desde logo, os gandeiros, que eu saiba, nunca moitos defendeu. Creo que dos partidos que hai no elenco parlamentario galego, atreviríame a decir que é o partido que menos defendeu o sector, por incluso menos co PSOE, que xa é dicir, que xa é dicir. Bueno, non o sei, eu digo, non contaba con democracia orensana. Pero o que... Sí, bueno, digo que non me foi a idea aí. Entón, quero dicir con isto de que, a ver, cada un fala da feira según lle vai nela. E o Bloque Nacionalista Galego, agora parecelle que ten unha ferramenta bonita para erosionar o Partido Popular. Eso é, mira, o Bloque Nacionalista Galego, os gandeiros e as gandeiras, importalle un comino. Importoulle sempre, un comino non se di en galego, importalle unha berza. Unha berza tampouco é adecuado. Eu que é adecuado non o podo dicir, polo tanto non lle importa nada, vale? Entón, como non lle importa nada, ao final, pois, dicen, por que nos temos que meter nesta danza? Para erosionar o Partido Popular. E iso é lexítimo, perdón, iso é lexítimo. Iso é lexítimo. Todos os partidos se meten en fregados que poden erosionar ao contrario. Normal. Pasa en todos os eidos da vida. E non é unha excepción. E eu non lle reprocho, Ariana, para nada. E o que lle digo é que, a ver, o feito de que vostedes consigan non, voten en Europa o mismo que a vos é de traca. Iso quere dicir que os intereses de vos e os de vostedes son parecidos. E é que facerlle daño ao Partido Popular. Facerlle daño... Perdón, a ver, eu respetei. Son parecidos porque, sabe cal é? Teñen un interés supremo que é erosionar ao Partido Popular. Vos e vostedes, Bloque. Teñen un fin común. E o fin non sempre xustifica os medios. E o fin, como lles vale para erosionar o Partido Popular calquera cousa, ustedes non teñen dúbida ninguna en votar con vos, en votar con Bildu, dalle igual, dalles exactamente igual. Entón aquí parecelles que toparon unha landre boa, entón como toparon unha landre boa, din, vamos morder nesa landre, porque ao mellor dan o resultado políticamente. Mire, eu creo que nós demostramos ao longo da nosa traxectoria que defendemos sempre o sector primario. E ao final xa se verá que pasa co Mercosur, xa se verá quen sale beneficiado e quen sale perxudicado. Vostede esquece que en Galicia temos unha idiosincrasia particular para sobrevivir, ya que parvos non somos. O máis parvo, o galego máis parvo fai avios. E iso significa que para iso se montou Paraguas de Galicia Calidade. Os nosos produtos que pode facernos dano o Mercosur son de tal calidade que aquela xente, e hai moita, que queira e poida, vai seguir consumindo produtos galegos. É claro que poderá ter carne argentina, pero se queres unha boa carne de Cachena ou unha boa carne de Rubia Galega ou unha boa carne producida en Galicia, non vai dar competido a Argentina que a nosa. Vai ser máis barata? O mellor sí, de acordo, seguro que sí. Pero seguro que sí, eu non digo que non. Pero, por contra, vostede sabe que cando é vostede veterinaria, cando lle dá unha pastilla, cando lle dá unha medicina a un animal, o mellor atácalle un pouco ao fígado, pero arreglalle outras cousas. O ser humano, cando toma unha pastilla, o mellor o fígado queixase para metabolizala, pero arreglache outras cousas. Entón, isto hai que tratalo desa maneira. Unhas cousas son boas e outras son non tan boas. Entón, eu creo que o decía Mario, o que felicito, non porque nos coincidamos neste plantexamento concreto, senón porque creo que foi unha intervención
a caída aquí á nosa área, á nosa zona, e creo que non vou por aí. E creo que, efectivamente, hai cousas que van salir moi beneficiadas, outras menos, pero miren, ter un mercado mundial de 700 millóns de almas, creo que é un tema importante a ter en conta, creo que é un tema importante a ter en conta. Tal e como está a xeopolítica, xa sabedes como se as gastan algúns, América, os Estados Unidos anda o seu, China anda o seu, Europa estamos un pouco na terra de ninguén. Ás veces dá a sensación de que andamos polo mundo adiante como o can que non xanta. O can que non xanta mete o rabo entre as pernas, agacha as orelliñas e vai andando. Ás veces Europa parece eso, parece esta vetusta Europa que necesita unha inyección de terramicina para fonda para que lle sanen a memez que ás veces padecemos, porque claro, tamén hai que dicilo, e termino, Ariana, porque podía falar unha hora desto, e non é de xustiza, porque é a súa emoción, vostedes fanlle dano moitas veces ao agro votando cos verdes en Europa. Todo ese mundo verde, que son verdes roxos por dentro e verdes por fora, pero que en fondo o único que son é unha disfraz dunha opción política de ultraizquierda, que sei o que son os verdes, fundamentalmente, pois ocurre que vostedes, cando os verdes levan unha iniciativa en Europa, están nese grupo, e vostedes apóiana. E sabe unha cousa? Eso falle moito dano ao agro español, e ao agro galego en especial, porque aquí, moitas veces, os parapetos que nos poñen para saltar son moi malos de saltar, porque Europa dedícase a regular, en vez de producir, a regular. Gastamos as nosas enerxías en regular absolutamente todo. E veña, a ver se lle podemos poñer máis papeles, a ver se o gandeiro, para se lle nace un becerro, a ver se ten que mandar unha estancia ao Papa de Roma para que lle deixe vender. É que son destas cousas que lóxicamente, fanlle moito daño a Europa, fana menos competitiva, e vostedes, hai que dicilo, están nese grupo. Sí, disfrazan de que, bueno, hai que defender o medio ambiente e o patrimonio e o globo terráqueo e todo eso, e con esa disfraz, vostedes valelle todo, pero vostedes votan cos verdes case sempre en Europa. E esas políticas que propoñen os verdes en Europa fannos moito daño ao agro galego e ao agro español. Así que, por eso, todo o que dixemos todos, vamos a votar en contra, e creo que o debate desta moción, deste pleno, dá moito de sí, porque creo que pode valer de exemplo para moitas cousas, e nós non temos ningún complexo. E cando temos que votar, votamos, e defendemos o que entendemos que é bo para os nosos veciños, que é a nosa obligación. Votamos, entón. Votos emitidos 19, a favor 2 do Bloque Nacionalista Galego, abstencións 4 de Compromiso, en contra o Partido Popular e o Partido Socialista. Queda rexeitada. Por si queren preguntar, digo yo aquí, voulles comentar un tema ao pleno, porque é un tema que ao mellor pode xurdir para que non haxa segundas lecturas. Eu estou en negociacións ca Conselleira de Vivienda para fazer máis viviendas de protección en Lalín. Demos o solar, ofrecemos outros varios solares, e tamén lle comentamos a posibilidade das vivendas que hai ali indo para, no empalme, indo para as vivendas que se chamaban dos camineros. Bueno, ali hai 4 bloques de viviendas. Quedarían unhas 20 e pico viviendas entre os 4, 24, creo recordar. Ali hai 24. 2 bloques son da Xunta de Galicia e 2 bloques son do Estado. Ali están os de medio ambiente e os de incendios, creo que tal, provisionalmente ali e tal, e máis hai algunha vivienda que debe estar aínda con xente e tal, que habrá obviamente que negociar con eles, pero o que vos quero dicir é que ela díxome, eu pediñe a posibilidade e ofreceu-me ela de poder facer ali, refacer eses bloques totalmente e facer ali unhas viviendas de calidade. E eu dixenlle que sí, que me parecía ben, vamos. E a mí o que me gustaría é un tema que estaba negociando cando era delegado do goberno Juan Miguel Diz Guedes, mirade o que choveu, para que esas 2 bloques que son do Ministerio se lle cederan á Xunta de Galicia ou ao Concello de Lalín para tratalos como un todo.
Entón, eses 2 bloques que ten o Ministerio, que, por certo, a nivel catastral, os 4 bloques figuran a nombre da Xunta de Galicia, pero non son da Xunta de Galicia, 2 son do Estado. Entón, eu que lle quero pedir a súa delegación do Goberno é que, ao fío do que empezamos a negociar e que quedou en nada hai máis dunha década, a ver se fora posible que o Ministerio de Fomento, neste caso, a través da súa delegación do Goberno, poidera eses 2 bloques que ten aí mortos de risa, cedérnoslos ao Concello, para non cederlos a súa vez á Xunta de Galicia e facer os 4, porque senón faríanse 2. A miña idea é facer os 4, porque así xa serían o doble de viviendas. A conselleira está disposta? Ela propuxo o día que veu aí, veu por o tema este cando empeza a tempada de invernía, e veu aquí a Lalín, como estábamos ali ao lado, veu as vivendas e díxomela, estas vivendas podemos facer de protección. Entón, estamos traballando neso, entón, nós esa moción, en vez de traerla ao pleno, que deberíamos traer ao pleno, vamos a levar á Comisión de Goberno, por son temos que esperar un mes. Entón, vamos a facer unha moción á Comisión de Goberno, pedindo á Delegación do Goberno e ao Ministerio do Fomento que retomemos aquel acordo que tiñamos, que en principio non había moito problema, e que non la cedan ao Concello de Lalín. Para nós, a súa vez, porque aquilo, en vez de que está ali morto de risa, está nun sitio hoxe bastante bo, e ali facer todo aquilo novo, pois creo que iban ser, aparte de que son un número importante de vivendas, tamén rehabilitamos 4 bloques que están en moi malas condicións, como sabedes, e que... Pero, xo... Sí, pero a reforma, xa mirou a conselleira, leva unha reconstrucción integral, prácticamente. Pero a burocracia deste país significa que tirar todo e facer novo temos que modificar o plan. Modificar o plan, sabes que significa? Un conto ao ceo. Entón, por eso ímolo facer por esa vía e non seguimos aportando mar solares. Aquí, se a Xunta quere facer viviendas, non vai ter problema ningún. E logo vamos a rogos e preguntas dicindo... Sí, perdón. No, pero eu... A ver, Paco. Vamos facer unha cousa. Vamos facer unha cousa, porque eu non teño inconveniente ningún. Mira, cando terminamos o pleno, terminamos o pleno de rogos e preguntas. Ao acabar o pleno de rogos e preguntas, cortamos o pleno e falolles estas cousas. Non teño ningún problema. Non teño ningún problema. Pero que non teño ningún problema. Simplemente lle digo que quería vir a este pleno, pero non me deu tempo de facer a moción. Porque vai ir a comisión. É que... Sabes que lle importa? Porque cando meta en comisión vai dicir eso porque non o trouxeron ao pleno. Pero se non nos informa de nada, digo, por favor, a ver, que chapó para vostede, pero que tamén sabe... Ben, vamos alá. Rogos e preguntas. Bueno, diante dos datos estes últimos que se publicados de cara a situación no comercio no noso concello, con un número relativamente espectacular de pechos, e sendo o terceiro concello de toda a Galiza con máis comercios que se pecharon. Perdona, tranquilo, non teñas tanta sensibilización na piel. Veña, perdona, que non che pui un micro. Repite, por favor. A pregunta é de algo importante. Entendemos que os datos que se publicaron recentemente sobre o estado do comercio no noso concello son que encenden todas as alarmas e son moi preocupantes, onde, un número importantísimo de comercios pecharon no pasado ano, onde o noso concello, insisto, o terceiro concello de todo o país con máis peches en comercios, ni máis ni menos, e a miña pregunta é, porque como non se denunciamos o tema, non vimos absolutamente nada deste goberno ao respecto, sinxela, que medidas vai adoptar este goberno para revertir a situación? Gracias. O tema non é fácil de responder e a solución xa nos gustaría tela. O que está pasando en Lalín con o tema do comercio está pasando en todo Galicia. Por lo tanto, non somos unha anomalía. Que ocorre? Que aquí, hasta ás veces por temas xeneracionales, outros por outros motivos, por falta de rentabilidade, pero moitos por temas xeneracionales, nós, por exemplo, temos unha das cousas que funciona en Lalín. Eu se quere contesto, e se non quere que lle conteste,
Digo, é unha das cousas que temos en la LIN que funciona razonablemente ben é a hostelería. Bueno, pois aquí hai 2 negocios de luxo totalmente parados por culpa de que non hai quen o explote. Un deles é o Agarimo que coñecen e Rías, como se chamaba aquel restaurante que hai ali? Rías Baixas. Son 2 restaurantes que están xa pó e que podían funcionar mañá mesmo, están mortos de risa. E a mí dame moita pena porque ás veces a xente ten que comer fora porque non hai ningún de comer en la LIN, sobre todo os fins de semana. Bueno, esa é unha realidade que cando non hai relevo generacional é unha, e outra que ás veces non hai relevo generacional ao mellor tamén porque a rentabilidade non é a que se desearía. Pero ese non é un tema que pase en la LIN, pasa en todo Galicia e vostedes sábeno perfectamente. Xa nos gustaría revertirlo e ter unha filosofía. Pero non pasa en todos lados. Os datos din que somos o terceiro concello de todo o país que máis comercios se pecharon. Eu non sei se para este goberno unha coña porque todos están falando de outras cousas, pero me parece algo bastante máis serio e non vale que pasa en todos os lados. Non, é que o noso concello terceiro de todo o país que máis comercios pecharon. Nós facemos o que está na nosa mau para que haxa actividade comercial en la LIN e para que haxa máis que noutros sitios que o hai. Porque, claro, se usted me compara o que vai pechar, ao mellor, en Rodeiro ou na Golada, porcentualmente pecha menos que aquí. Por qué? Porque xa non sabía. Entón, claro, esa é demagoxa. Entón, claro, sí que pechan. Pero non é un tema, non é un tema, xa nos gustaría ter unha variña máxica, pero nós, cando se fan as aldeias de Nadal, pensamos no comercio. Cando se fai calquera actuación que teña que ver co cocido, pensamos no comercio. Cando se fai todo o que se facemos aquí, temos unha orientación cara aos pequenos comercios. Que ocorre? Que ás veces non funcionan como nos gustaría e ás veces tamén cando eles se asocian tampouco ao mellor funciona como se nos gustaría que funcionaran. E esa é a realidade, nós xa nos gustaría poder cambiala ou ter unha variña máxica para facelo. Pero non a temos, pero eso non quere dicir que non pelexemos todo o que este na nosa mão. Mais rogos e preguntas? Ten a palabra Alba. Eu son 2 así rapidiñas. Bueno, unha delas alá polo 2023 trouxemos dentro do noso grupo municipal unha proposta para iniciar as xestións necesarias tanto coa Xunta de Galicia como co Ministerio para que o Concello de Larín poidera darlle uso ao antigo centro de saúde unha vez que este quedara sen servizo. Daquelas, ridiculizóusenos, logo dali a un tempo saíron dicindo que agora sí que se poñían mans á obra e esta pregunta ven a colación dunha nova que vimos estes días que é que no Concello de Nigrán por exemplo, recibirán o luns mediante a adscripción ao seu antigo centro de saúde. E preguntámonos se se manteñen actualmente as negociacións abertas con respecto a este tema, si saben ou teñen constancia de se a Seguridade Social ten prevista a reparación do centro para entregalo e se son conscientes, que me imagino que sí, que de seguir alongándose no tempo a reparación e de seguir deteriorándose o centro, pois que vai chegar un punto no que se encontrará nunha situación irreversible e o edificio non servirá para nada nin para os veciños e veciñas de Lalín. Esta é unha pregunta e a outra pregunta é sobre a Rolda Leste. Eu creo que é unha vía moi importante, unha das principais de Lalín, evidentemente ten moito tránsito, evidentemente tamén ten unha serie de problemáticas como a pendiente, etcétera, pero, eu creo que é importante darlle unha solución ao estado no que está porque é lamentable. Fai máis dun ano saía unha nota de prensa, creo que era Paz Pérez, ademais, anunciando un estudo para o arranxo integral desta vía. A día de hoxe non hai nada feito. Vimos tamén na prensa no seu momento que o orzamento para arranxalo que podía andar sobre os 2,5 millóns de euros. Eu pregúntome se saben máis ou menos en canto se podería orzamentar, se teñen xa algunha data ou algún período previsto para acometer estas actuacións e se vai a ser previsiblemente no 2026 ou se será xa de cara ao 2027. Gracias. Máis preguntas ou rogos? Non, Carlos, outra. Entón, Rafa, dá para... Sí, varias cousas. Bueno, primeiro, falando de estradas, pasei bastantes veces pola estrada, digamos, a que pasa por diante do Monserrat, ali na zona de onde ten negocio... Avenida Estación. Avenida Estación. Sí, estáse deteriorando de xeito sorprendente. E con estas aguas de todo este inverno e tal, estáse degradando día a día e comeza a estar incluso algo perigosa. Digo para que lle boten un ollo ali e que vexan, porque a verdade é que... Despois hai outra cosa que a mí me obsesiona moito, que é a cuestión da limpeza. Eu creo que os domingos pola mañán, que eu
teño a mala costume de levantarme moi cedo, porque durmo pouco, e baixo a Lalín e vexo diante de unha serie de pubs, non de todos, unha cantidad de cabichas no chan que chama moito a atención da cantidad de lixo que hai diante de moitos pubs e que eu creo que dan bastante mala imaxe, porque xa me teñen transmitido así, de persoas que veñen os fin de semana, pues, por exemplo, a comer cocido de fora, que eu creo que a mellor se podía reforzar ese servicio dos domingos pola mañá, negocialo de algún xeito, non sei como está o contrato exactamente, pero creo que había que darlle unha volta a esta cuestión. Señor alcalde, antes de finalizar o ano 25, tiñamos acordado, entre aspas, falar de ter decidido os cambios ou as engádegas no rueiro de Lalín. Non o fixemos e eu creo que é unha cuestión que ao mellor, cando pase toda esta cuestión do cocido, o entroido tal, que nos podemos sentar a faralo se vostede así o considera. E despois, como é case tradicional, quero mandar unha mensaxe ao asesor de deportes, que seguramente está seguindo este pleno dende o ordenador, de que a megafonía do Cortizo e a megafonía do Lalín Arena, señora concelleira de Deportes tamén o traslado, é altamente deficiente. Eu creo que é algo que temos que mellorar bastante, porque a do Cortizo é espeluznante cada vez que a escoitamos e a do Arena é manifestamente mellorable. Tamén outro día estábamos un acto, señora concelleira de Cultura, no museo, e creo que tamén o equipo de sonido que é francamente mellorable, porque xa pasaron anos e todo hai que renovalo tamén, para o que teñan en conta. E nada máis, moitas gracias. Que disfruten da gala do cocido, por certo. Gracias. Medela. Un é que a carretera PO 203 está totalmente desfeita. Eu nunca recordo así como está hoxe en día, nunca recordo así. O sea que tomen todas as medidas para decirle á Consellería que tome, que faga para arranxala, porque non sei aguantar agora todo o inverno, non sei como vamos pasar por ela. E despois tamén outro rogo. Estiven con axentes esta semana, con axentes de Rede Natura, e falei do tema das podas dos carballos que hai onde o Pozo do Boi, non? E dixeronme que se o solicitaban, pois que non habría problema ningún, o sea que rogolle que o soliciten. E nada máis. Moi ben. Medela, a conselleira vai a ter aquí o domingo. Pois hai que enseñar unhas fotos, Vai a ter aquí o domingo que vai ser comendadora. Bueno, podo dicir que lle pedín que ali hai que botar unha capa de aglomerado desde a Cruz da Grade hasta Vila Tuxe. Ainda non o dixeron? Vale. Bueno, ao mellor tamén, pois eso eu creo que axuda. Pero vamos a ver, en principio está, digamos, reclamada, xa hai tempo, porque hai tempo xa que estaba mal. Sí. Entón, a ver, eu que lle pido é, porque ali non vale un bacheo. Ali hai que botar unha capa de aglomerado nova. Eles pretendían bachala, pero o bacheo non nos arregla o problema. E sobre o tema da Rede Natura, pois preguntades se poden cortar esas polas, pois agora é o momento. Sabes que hai que cortalas en inverno, antes de que boten tal, en menguante. Son despois salen todas retortas e van protestar outra vez Medela porque saliron retortas. Entón, hai que cortalas en menguante e queda un cuarto para cortalas. Así que, de facelo agora. Ocúpate deso que eres dali. E logo, con respecto ao que di Rafa, si eu son consciente de que a megafonía é mala, un día vi unha megafonía nun sitio como a Arena e chamei para que a ver se podíamos poñer unha. É cuestión de cartos, Rafa. É cuestión de cartos. É un tema de pasta. É un tema de que eu acordome que aquela que había naquele sitio que vin eu sí que funcionaba moi ben, pero o presuposto que nos deron por a Lalín Arena era astronómico, non era inasumible, non o podemos, que, bueno, a mí gustaríame, pero non o podemos facer. E logo despois, con respecto do campo de fútbol, si sempre foi mal, aquilo parece unha chicharra, en vez de unha megafonía parece unha chicharra. E ao mellor o que habría que facer aí, se cadra no campo de fútbol, o que se podría facer algunha megafonía que quitemos de outro sitio porque se vai a renovar, poñela ali que houbera... Pedimos? Vai no plan este último dos 200.000 euros. Vale. Bueno, pois, logo así máis ou menos vais a arreglar.
É cuestión de cartos. Que pasedes un bo cocido, unha boa gala, os que queirades ir a ela, e un bo cocido, e a ver se non nos chovera. Festexade ben. Moitas gracias. Sí, o pleno. A ver, fora do... A ver,